Boa tarde. Imoslle dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno do 26 de maio de 2025. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede da acta do Pleno ordinario do 29 de abril, que daríamos aprobada por asentimento se todos os grupos así o estiman, se non hai ningún tipo de corrección nin de suxestión. Bueno, antes de nada tamén darlle a benvida e o saúdo especial ao tenente alcalde Vicente Mariño, que nos acompaña dende a casa por motivos persoais. E o punto número 2 desta orde do día é a aprobación do Plan Económico Financeiro do Concello de Ribeira e dos acordos que procedan. Para explicar este documento, doulle a palabra á concelleira de Facenda. Ten a palabra, señora Pouso. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas os aquí presentes e aqueles que nos ven desde as súas casas. Ben, traemos a pleno para aprobar o Plan Económico Financeiro do Concello de Ribeira para o período 2025-2026 e isto ten causa na aprobación da liquidación do orzamento 2024 e a reactivación das regras fiscais que se reactivaron tamén no 2024. Tivemos un incremento de gasto importante e na análisis e o informe de intervención infórmanos de onde se producen esos incumprimentos e da obrigatoriedade que temos os concellos de aprobar ese plan económico financeiro cando se dan algún caso de incumprimento. Vaya por diante decir que na liquidación do orzamento as cifras resultantes son positivas, tanto o resultado orzamentario axustado é unha cifra, unha magnitude positiva, así como o remanente de tesorería resultante da liquidación do ano 2024 ascende a máis de 5.502.000 euros e, polo tanto, non é digamos que, algo para preocuparse seriamente, pero sí é para tomar medidas, é para poñer mecanismos que nos leven a cumprir eses límites que nos marca a normativa. Nas causas do incumprimento tamén se estudian e se analizan e se ve que radica a causa do incumprimento fundamentalmente de todo o aumento e incremento de gasto que acometemos dentro do Concello que viña derivado de todas as actuacións inversoras que se estaban levando a cabo. Eran actuacións inversoras, por outra parte, que tampouco tiñamos a posibilidade de adiar, porque moitas delas estaban financiadas en parte con fondos europeos e outra parte con fondos propios. Viñamos de facer a incorporación dos remanentes para acometer todas estas actuacións inversoras e foi este volumen de inversións o que nos levou a incumprir tanto a regra de gasto como a estabilidade orzamentaria. No informe de intervención tamén vemos que estes incumprimentos, digamos que si ben temos que subsanar e poñer os mecanismos que nos establece a norma, non son, digamos que, uns incumprimentos preocupantes no sentido de que as cifras da economía do Concello mostran unha cuantía digamos, positiva e non presenta problemas estruturais. Aínda así, nós queremos cumprir. E como queremos cumprir, sométese á votación deste pleno a aprobación dese plan económico financiero. Nas medidas que contempla este plan, así como no período de vixencia, que abarca os anos 2025 e 2026, aclarar que en canto ao ano 2025 si se vai a velar por unha mellora no cumprimento de ingresos. Estamos traballando en varias vías para que eso se faga efectivo. E, por outra banda, tamén no control do gasto que se vai executando. Teño que decir tamén que hai gastos que estamos obrigados a executalos se non queremos perder, digamos que esa financiación externa que procede de outras administracións. Polo tanto, tendo en conta que non é, digamos que unha situación alarmante, si queremos dar cumprimento á débeda. Pero dende aquí tamén habería que
que resaltar a necesidade da flexibilización deses límites de incremento de gasto. Estamos incumprindo a regra de gasto porque o aumento permitido para ese incremento de gasto en cada ano ben limitado polo indicador que marque o Produto Interior Bruto. Sabemos que no ano 2024 ese Produto Interior Bruto veu marcado pola porcentaxe do 2,6% e non hai máis que ver que tivemos tamén, por outra parte, a parte de acometer as actuacións inversoras, vimos tamén sometida o que son as contas municipais a tensión derivada de incrementos de servicio que estamos a prestar. Non hai máis que lembrar eses incrementos das tarifas pois do tratamento dos residuos sólidos urbanos, esas tarifas que nos veñen de Sogama, por decir algunha, así como os incrementos de precios que nos derivan de contratos que temos formalizados con empresas prestadoras de servicios. Dito isto, aclarar tamén que no referente á estabilidade, á sustentabilidade financiera, este Concello está cumprindo tanto que no relativo a ese período medio de pago, é dicir, cumpre en canto ao tema da débeda comercial, como tamén cumpre en canto a endebedamento con entidades ou outros organismos que nos cos que temos formalizados operacións de préstamo. Estamos cumprindo, sabemos que na norma nos marca o 110% dos recursos do orzamento e en este momento temos unha porcentaxe do 53% de endebedamento. Polo tanto, estamos nunhas cifras pois seguramente perfectamente asumibles, pero sin duda máis altas dos que nos quixéramos. Pero tamén é certo que se queremos acometer esas actuacións e a facelas realidade, non nos queda outra vía máis que acudir a esas operacións de endebedamento. E polo de agora, máis nada, esperamos contar ca aprobación do Pleno da Corporación para sacar adiante este plan económico financiero. Máis nada, moitas gracias polo de agora. Moitas grazas. Quenda do señor Suárez Puerta. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. O resultado do orzamento é positivo en máis de 3,96 millóns de euros, o aforro netos de 1,5 millóns de euros, hai un exceso de financiamento afectado en casi 8 millóns, que é un exceso de gasto computable que casi alcanza os 4 millóns. Como acaba de decir a miña compañeira, a señora Pouso, estes gastos en esencia derivan de inversións que xa estaban previamente aprobadas e que non temos forma de non leválas a cabo, pois derivan en moitos casos de subvencións, préstamos, etc. Polo tanto, o que nos encontramos é unha situación na que hai máis gasto que ingreso e a legislación nos obliga a equilibrar isto. Só hai dúas formas: ou xeneramos ingresos, é dicir, aumentamos a situación fiscal, os tipos impositivos aos veciños, ou rebaixamos o gasto. Si se analiza a necesidade de ampliación dos impostos, nos encontramos con que habería que levar a cabo unha subida generalizada de todos os impostos directos e indirectos que rondaría en torno a un 15-16%. Si non, si se iría hacia subidas do IBI, do ICIO e demais, que son impostos un pouco máis potentes, tamén nos encontraríamos con subidas moito máis potentes. Polo tanto, non é viable facer esta subida impositiva, porque estaríamos trasladándolle aos veciños de unha forma demasiado agresiva de un solo golpe todo o que ven condicionado por facer todo este tipo de inversións que, como digo, xa están acordadas por este pleno na maioría dos casos e, polo tanto, deberíamos facerlle frente entre todos e non trasladarlle aos veciños esta situación. Incluso, ainda que, bueno, poderíamos plantearnos e crear algún tipo de tributo novo como unha tasa turística ou algún tipo de
de implantación de zona azul de pago por algún tipo de vehículo, algún tipo de forma na que aumentáramos a recaudación e non fora tan directo hacia os veciños, sino máis ben hacia visitantes e turistas, facendo cálculos non chegamos, pois por exemplo, se creáramos unha taxa turística con estimación de 12.000 visitantes ao ano, cobrándoles por 3 noites de media o 5%, cun gasto dun 70%, alcanzaríamos 126.000 euros, ou unha zona azul con 12.000 usuarios anuales, que xa serían moitos para Ribeira, tamén con unha media de pago de 12-20 euros, serían uns 140.000, 170.000 euros, polo tanto, alcanzaríamos un 6,5, un 7% do que é a necesidade que temos. Polo tanto, toda esta inyección que se poda levar a cabo non evitaría o plan económico financiero. O plan económico financiero vai a facer que teñamos que levar a cabo un control e unha eficiencia interna que nos leve a reducir gastos superfluos e mellorar a xestión pública. Tiraremos de remanente de tesorería como alternativa ao endevedamento. Se priorizarán os proxectos con maior impacto social e económico. O único axuste que se vai a levar a cabo, xa ven imposto no ano 2026, que a taxa de lixo, que, bueno, suporá un incremento en total de 450.000 euros. Por lo tanto, entendemos que é necesario, é unha obligación legal e tampouco temos moita máis solución que levar a cabo esta aprobación. Por lo tanto, nada máis, por a miña parte, nada máis. Grazas. Quen dá do Partido Barbanza Independente, ten a palabra a señora Pouso. Grazas. Ben, de cara ao ano 2026, plantexase neste plan económico-financeiro a revisión da taxa da recollida do lixo, que como ben así, digamos que de obrigado cumprimento establecido na Lei 7/2022, na que se regula e se establece que todo custe que teña a xeración de residuos, así como a súa recollida e tratamento, debe ser repercutida pois os contribuintes. Estamos a traballar en ese estudio de cálculo de xeración de residuos en función de actividades comerciais e, pois, cando corresponda, no seu momento será algo que tamén se tratará con todos os grupos políticos a fin de chegar a un punto de encontro e a un entendemento. Podemos escapar dado os incrementos que viñeron dados pois por todos os cambios e todas esas cuestións que tamén lle afectaron ao funcionamento e a generación de ingresos que tiña a propia Sogama, que lle minguaron os ingresos que tiñan, e eso pois están repercutindo os incrementos de custes aos concellos e está facendo que os municipios teñamos que revisar as ordenanzas fiscais correspondentes e intentar conseguir un equilibrio económico nesas contas. Por outra banda, estamos traballando intensamente en aflorar todo aquilo que todavía pois está sin tributar, e lles podo asegurar que si están saltando pois bastantes obxectos tributarios no día a día. Son traballos que, en canto, por exemplo, ao imposto de bens inmobles, que aquí sí que teríamos marxe para subir ese tipo impositivo, como ben comentaba o señor Suárez Puerta, pero estamos máis polo de traballo de investigación e de facer aflorar todo aquilo que a día de hoxe está sin tributar cando teñen obriga por lei. Entonces, esperamos que cos resultados de todos esos traballos que se estén facendo conseguir mellorar, pois digamos que as contas e o equilibrio orzamentario que en este momento pois nos están dando avisos de intervención dese incumprimento da estabilidade e da regra de gasto. A regra de gasto, por outra parte, é moi difícil adaptarse a ese cumprimento porque os límites que nos marca vinculados a ese índice de referencia do Produto Interior Bruto, tal e como estamos en este momento, en ese volumen de actuacións inversoras e de execución de obra pública, así como outros gastos tamén correntes que se veñen incrementando, é moi difícil chegar ao cumprimento dese obxectivo. Polo tanto, vamos a traballar con interés e empleándonos a fondo para conseguir sacar este tema adiante. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora Pouso.
ben, pola quenda do Bloque Nacionalista Galego intervirei eu mesmo, dicirlles ás persoas que nos están vendo que o plan de estabilidade financeira pois é unha obriga legal de calquera administración pública que para cumprir as marxes de regra de gasto ou estabilidade orzamentaria que están computadas e exixidas pola lei, pola legislación. Incluso a Constitución española establece que todas as administracións públicas deben rexerse mediante ese tipo de criterios de estabilidade orzamentaria. Agora ben, temos que saber tamén como funciona os apartados económicos, os capítulos económicos dun orzamento. En este caso, para a regra de gasto, pois dicirlle que incomputa os ingresos e os gastos dos capítulos do 1 ao 7, é dicir, gastos de persoal, correntes, financeiros, transferencias correntes, operacións tamén de capital, non como poden ser, por exemplo, as inversións reais ou as transferencias de capital. Pero a veces as administracións públicas temos ingresos por outros capítulos, é dicir, o 8 ou o 9, ben, sexan activos financeiros ou pasivos financeiros. E, por tanto, non se computan este nivel de ingresos, o que provoca que teñamos, pois, a veces, pequenos desaxustes a hora de cumprir esa estabilidade orzamentaria, que é o que lle está pasando neste caso ao Concello de Ribeira. Ademais, como xa ben dicían os meus compañeiros, antes, o ano pasado, por exemplo, incrementáronse os gastos correntes de maneira exponencial. Estou me referindo, por exemplo, a gastos de electricidade da iluminación pública do Concello de Ribeira, axuda no fogar, auga e saneamento, a escola infantil que tivemos que volver a licitar, etc. Non? Estamos falando de que no ano 2024 incrementáronse os gastos por servizos que presta o Concello de Ribeira en máis de 1,6 millóns de euros. Pero, ademais diso, agora mesmo temos unhas obrigas recoñecidas, é dicir, temos unhas facturas que temos que facerlle fronte e uns préstamos que ascenden a 6,5 millóns de euros e a maior parte deles están suscritos en anos anteriores. Para que se faga unha idea, estamos falando de préstamos suscritos dende o ano 2009, 2014, 2015, 2016, 2017, 2020, 2018, 2019 ou 2021 e 22 e 23. Para que podamos ver cales son estas obrigas ás que lle temos que facer fronte de maneira grosa, permítanme que dedique un tempo a explicitar algúns dos gastos que temos que facerlles fronte, non? Como, por exemplo, o 688.000 euros do préstamo para auditorio suscrito no ano 2019, case 1 millón de euros polas expropiacións dos terreos do polígono industrial no ano 2021, diferentes partidas do módulo de atletismo entre os anos 21 e 23 que computan 1.080.000 euros, a rehabilitación da casa consistorial por valor de máis de medio millón de euros ou, por exemplo, a liquidación tamén do auditorio por 263.000 euros ou o contrato de ferrovial que estamos obrigados a cumprir, que son unha anualidade de 437.000 euros. Todo iso, a pesar de que temos un remanente de 5,5 millóns de euros, pero que, como ben dicía antes a Concelleira de Facenda, non se nos permite usar na medida das nosas posibilidades. Temos cartos no remanente, pero non podemos usalos tal e como precisamos debido a ese corsé legal que nos establecen as regras de gasto. E, ademais, por se todo iso fose pouco, o ano pasado, cando aprobamos o orzamento de 2024, dicíamoslle que este goberno municipal non quería subir os impostos e que estábamos facendo un forte sacrificio para evitar que esas subidas de gastos e servizos que se nos estaban aplicando por diferentes conceptos repercutise na poboación de Ribeira. Pois ben, no ano 2024 recibimos unha noticia de maneira unilateral por parte da Xunta de Galiza que nos viña a comunicar que subía un 60% o recibo do lixo, da recollida do lixo, que lle cobra a todos os concellos, pasando de 66 euros a tonelada recollida a máis de 108 euros tonelada recollida. Unha subida unilateral, injustificada, que contou co rexeitamento prácticamente unánime dos grupos que integran a Federación Galega de Municipios e Provincias e que, ademais, ven a ser un negocio redondo para o grupo Gas Natural, que ten o 49% de Sogama,
e para algunhas empresas amigas do Partido Popular, como por exemplo o grupo Valtalia Copasa, que nos últimos anos ten feito traballos para ese grupo, para a Sogama, por máis de 700 millóns de euros. Para que os veciños e veciñas de Ribeira vexan a cantidade que a Xunta nos sube no recibo de lixo, pois dicir que pasa de 667.000 euros no ano 2023 a 881.000 euros no ano 2024. É dicir, 214.000 euros máis, ou no ano 2025 pasará a 829.000. Por tanto, é unha cuestión que por lei íbamos ter que subir, e dicirlles tamén que o nivel de vedamento con este plan económico pois vai a ir reducíndose progresivamente tanto no ano 2025 como no ano 2026. E, ademais, para rematar xa, dicirlles que este documento conta cos informes favorables de intervención, dicindo que non é un carácter estrutural, é dicir, que non é unha cuestión a longo prazo, senón conxuntural nun momento concreto que este Concello vai a poder superar sen ningún tipo de medida adicional. E, ademais, unha última cuestión que é que os plans económicos financeiros é unha cuestión que xa se ven aprobando en moitos concellos e recentemente saiu unha noticia na Voz de Galicia onde se dicía que na zona xa iba a ter que aprobalos Lousame, Muros, Mazaricos, A Pobra ou Ribeira e que incluso este concello no ano 2020 tamén aprobou un e agora estamos unha vez máis nunha situación pois moi semellante. Pasolle xa a palabra ao Grupo Municipal do Partido Popular. Ten a palabra a señora portavoz, a señora San Pedro. Moitas gracias, moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, creo que xa se falou aquí moito do que pode supoñer a aprobación dun plan económico financiero. No que se nos advirte, pois, esa inestabilidade en termos económicos no que se atopa o Concello. Non é, pois, dende logo, unha inestabilidade que sexa excesivamente alarmante, pero dende logo creo que é que aquí temos que lidiar e que temos que poñer pois os métodos que se nos propoñan por parte, neste caso, pois dos técnicos para facerlle fronte. Falamos de que coa liquidación do ano 24 feita, pois non cumprimos esa regra de gasto e non cumprimos tampouco a estabilidade orzamentaria. E ante este novo escenario, pois desde o Goberno hai que poñerse as pilas, hai que apretarse o cinturón e tal e como a lei obriga, como xa se dixo aquí, pois hai que impoñer unhas normas que reconduzan esta situación á senda da estabilidade. Seguimos a ter unha liquidación positiva, efectivamente, pero o aforro neto vai baixando considerablemente. E é que os gastos correntes estánse comendo o noso aforro. Eso, pois, estáse vendo mermado porque ingresamos o mesmo, pero gastamos máis. Esta é a política económica do señor Pérez Barral, que nos falaba anteriormente. Lamentablemente non se fan pois estas vías, se non se fan estas vías correctoras, pois vía gasto ou vía ingreso non vamos a ter aforro. Hai que resaltar tamén que, vistos os números do ano pasado, pois moveuse o capítulo 6 de inversións, pero a financiación non foi toda pois a través dese mismo capítulo 7 de ingresos. E que foi con que se financiaron esos gastos? Pois con remanente de exercicios anteriores incorporados a través do capítulo 8, ao que se falaba anteriormente, e que eso pois tamén mostra un desequilibrio que ven dado por todas esas subvencións concedidas e reflexadas a través de préstamos que non se executan no mesmo exercicio. Falaba o alcalde de que se incrementaron os gastos correntes, e me parece que decía 1.600.000 euros aproximadamente, pero que non se olvide tampouco que estes últimos dous orzamentos, o do ano 23 e o do ano 24, foron aprobados polo actual goberno. Dous orzamentos que ían en ambos os casos pois acompañados con operacións de préstamo. Estamos a falar de que no ano 2023 se aprobaron dúas operacións de préstamos bancarios de 2.151.000 euros e no ano 24 outras dúas operacións de 4.324.000 euros e en total estamos a falar de 6,5 millóns casi de euros dende que vostede está no goberno, señor Pérez Barral, e que, polo tanto, esas 4 operacións de préstamo pois tamén están aí reflexadas. É dicir, en 2 anos incrementouse a débeda bancaria nun 35%. Isto, unido pois a todo o que hai pendiente de executar, como decía, e que non se leva a cabo pois no mesmo exercicio, fai que ano tras ano se incorpore pois
no exercicio seguinte. Ben, chámense neste caso fondos europeos, chámese polígono industrial, como falaba el, se non queres expropiar, señor Pérez Barral, desfágase dos fondos, chámese nave de GAEN que estáis sin parar, chámense algún crédito extraordinario que aprobamos tamén para deficiencias na EDAR, que nada sabemos de si se fixeron, o carril bici de Palmeira, etcétera, etcétera, etcétera. Todo o que está aí sin executar sigue aumentando, e dende logo sigue pois téndose que incorporar o exercicio seguinte, demasiadas incorporacións que mentras dende logo pois non se executen, non se pode ir aliviando esa presión. Por último, decir que, efectivamente, como se falaba aquí, no ano 25, pois a tendencia vai a ser a esa estabilidade, pero no ano 26, pois hai que incrementar esa taxa do lixo, que, efectivamente, a lei xa lle exixía que a puxese en marcha, pois, se non me equivoco, creo que era en abril deste ano. É unha norma que vai para cumplir unha lei estatal, como se decía que antes estamos a falar da Lei 7/2021, artigo 11. Creo que é unha lei estatal, señor Pérez Barral, que é un imposto estatal sobre o vertido da incineración e que, polo tanto, vostede, como sempre, querlle cargar o muerto, nunca mellor dito, á administración da Xunta de Galicia. Pero ben, o que ten que facer vostede é traballar en que esa nova taxa, ese incremento da taxa, como decía a señora Pouso, pois se faga amoldado a coeficientes correctores a vivendas, a negocios de xeito proporcional. Alégrome, señora Pouso, que nos vayan a dar conta dese traballo que se está facendo. Ende logo, do mesmo xeito, me gustaría tamén que este plan económico financiero non fose só un brindis ao sol e que tamén pois nos vayan dando conta, porque eu vou a querer estar ao tanto dos pasos que se van a dar para seguir pois este plan, e dende logo vamos a exixir que se cumpla o que está establecido aquí, que se nos dé conta de todos esos pasos, e dende logo que queremos ver que o noso Concello en materia de económica pois vaya caminando cara a esa estabilidade que hoxe imos aprobar aquí con este plan financiero, que dende logo, pois como non pode ser de outro xeito, e marcando pois esa obriga legal, o Grupo Popular pois tamén vai a apoiar a súa aprobación. Mais nada de momento. Grazas. Para pechar a quenda, ten a palabra a Conselleira de Facenda. Gracias, señor alcalde. Señora San Pedro, decirlle que en canto o aforro que vamos tendo, de momento é un aforro positivo, decirlle que dende as últimas liquidacións aprobadas, porque as teño aquí dos anos 2022, 2023, que prácticamente gobernaron vostedes máis de medio ano, prácticamente non, gobernaron vostedes máis de medio ano, e 2024, 2023 e 2024 arroxan unhas cifras peores en canto mostra unha situación económica, digamos que non unhas cuantías tan brillantes. Se quere que falemos de números, pois podemos ver como fondos a final de exercicio no ano 2022 eran 11 millóns de euros e fondos a final de exercicio pois no ano 2024 son prácticamente 20, porque son 19.970.000. Non podemos querer tapar o sol cun dedo, señora San Pedro, non é botarlle culpa nin á Xunta de Galicia, porque tamén podemos falar da legislación que fixo o Goberno Central. É a realidade que nos mostran os papeles e os números encima da mesa, e a realidade, por outro lado, que o temos dos padróns fiscais. En eso estamos a traballar. Temos, por un lado, un marco legislativo que nos di que temos que repercutirlle aos contribuintes pois todo ese coste de tratamento recollida de residuos, e, polo tanto, nesa línea é no que estamos a traballar. Por suposto que se lle informará debidamente antes de levar a pleno esa ordenanza fiscal. Creo que si vai ser convinte que teñamos todos os grupos unha reunión para tratar esa variación das tasas, así mesmo xunto cos técnicos que están traballando na elaboración dese cálculo de xeneración de residuos. En canto ao cumplimento do plan, pode vostede puntualmente ir falando co señor interventor para que trimestralmente supoño que estará avaliando o cumprimento desa estabilidade e facéndonos as advertencias ou indicándonos as medidas correctoras a implementar no día a día da xestión municipal. Agradécese o apoio pois tamén do Grupo Popular a aprobación deste plan económico financiero, e esperemos pois digamos que cumprir co que temos marcado na normativa. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso. Ben, pois vamos a pasar a
a votación para a aprobación deste Plan Económico Financeiro do Concello de Ribeira. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. Pasamos ao punto 3, que é a aprobación inicial do crédito extraordinario número 1 do 2025. Cedo a palabra novamente á Conselleira de Facenda. Traemos a debate e sometemos a votación deste pleno a aprobación de un crédito extraordinario por importe de 577.101 euros con 87 céntimos. Cando falamos de crédito extraordinario, bueno, pois os que xa estamos, digamos que ao tanto dos términos que se manejan, digamos que lingüísticamente, no mundo da economía municipal, cando falamos aquí de un crédito extraordinario non quere dicir que vayamos a buscar cartos ao banco nin que vayamos a endeudarnos máis, sino que o que estamos facendo é dotar as partidas presupuestarias que teñen que cubrir determinados gastos que non poden ser demorados nin aprazados e que, polo tanto, hai que cuantificar o que necesitamos para facerlle fronte e, en este caso, este financiamento vai a prover, digamos que deses aforros que ten o Concello, que é o remanente de tesorería do que falábamos no punto anterior. Son a creación de novas partidas económicas para facer fronte pois a esa prestación do P4, é dicir, desa parte do contrato do que temos formalizado ca empresa que concesionaria do alumeado público, esa parte que está financiando pois toda esa renovación de luminarias feita no seu día, que ascende ao importe de 537.101 euros, e, por outra parte, tamén vamos a dotar da cuantía necesaria para facerlle a aportación a esa subvención nominativa de Culturmar, unha actividade que vai celebrarse no vindeiro mes de xullo neste municipio, o que esperamos que sexa un éxito e unha actividade que, por outra banda, foi aprobada no seu día por todos os grupos da corporación. Polo tanto, temos que dar cumprimento a ese compromiso adquirido de financiar ca cuantía na que nos comprometemos a esta asociación para que podan levar adiante o evento. Mais nada, moitas gracias. Grupos que desexen intervir? Polo Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias, vale, pois nada, falamos aquí, como xa indicou a Concelleira de Facenda, pois deste crédito extraordinario por un importe de 577.000 euros para esos dous conceptos reflexados, como a subvención nominativa que foi aprobada pois fai un par de meses neste pleno para colaborar coa organización pois dese evento que pois encabeza Culturmar, dos encontros de embarcacións tradicionais e que este ano ten como sede pois o noso Concello. Pero dixémoslo no seu día, señor alcalde, cando trouxo vostede aquí a aprobación desta subvención, dixémoslle que non se esquecese de que hai moitísimas entidades, de que hai máis asociacións que están agardando por esas subvencións nominativas. Dixo vostede que cando estivese lista a liquidación, que non me preocupase, que iban a vir aquí ben, pois está lista a liquidación, e aquí seguimos sin ver pois esa relación de todas as subvencións nominativas que precisan as entidades, sobre todo nesta antesala do verán, que sabemos que hai moitísimas actividades de asociacións que necesitan pois desas subvencións nominativas para poder sair adiante. Creo que é momento de que veñan xa ao pleno, creo que é momento de que se preparen dun xeito pois xusto, equitativo e equilibrado para facer fronte, como digo, a todas as actividades que ademais en época estival pois dinamizan moito e xeran pois festas, encontros, etcétera, etcétera, e que pois, dende logo, esperamos que o vindeiro mes non se retrase máis e que poidan estarse todas aquí. Por outro lado, pois ese medio millón casi de euros que vai destinado á prestación da amortización do contrato de alumeado, que, bueno, xa sei que no seu día pois non lles gustaba moito pagar esta obriga que ten o contrato de alumeado, pero que, dende logo, pois, seguindo ese criterio que se segueu, valga a redundancia, co anterior goberno, pois se ven sufragando a través do remanente de tesourería. Sabemos que son dúas obrigas inaprazables, apoiamos Culturmar, apoiamos este contrato, sabemos que, como digo, é unha obriga e que, polo tanto, pois votaremos tamén a favor deste crédito extraordinario, pero que, por favor, alcalde, non se esqueza e non toleen máis as asociacións con que vai este mes, vai para o seguinte, porque de verdade que fai falla que se aproben pois esas
subvencións nominativas para todas as entidades que traballan pois polo noso municipio. Nada máis de momento. Grazas. Para rematar, Conselleira de Facenda, ten a palabra. Sí, en canto ao que aporta a señora San Pedro, decirlle que sí temos en mente todas esas asociacións que están pendentes de recibir esas cuantías e esperamos, bueno, pues que próximamente podamos traer a pleno. E tamén lle adianto xa que hai máis cuantías a financiar con créditos extraordinarios que non deixamos de sorprendernos, señora San Pedro, que todavía a día de hoxe están chegando facturas pola porta de liquidacións finales de obras feitas na época na que estaban vostedes gobernando. Entonces, o que pretendemos basicamente é que todo o que este pendiente que entre dunha vez por todas en rexistro e ter cuantificado realmente a cuantía a que imos ter que afrontar porque haberá que cumprir ca xente. O que non é de recibo é que a estas alturas estén entrando pola porta certificacións finales e liquidacións de obras ejecutadas, pois, por poñerlle un exemplo, no ano 21 ou no ano 22. Estamos no 25 e xa isto non é de recibo. Esas facturas deberían haber estado no seu día presentadas no Concello, deberían constar na conta 413 e eso é un dato que de verdad a min sí que me preocupa porque eso ven a mostrar que realmente as contas que mostra a contabilidade do Concello pois non é a realidade. Tristemente, teño que dicirlo como concelleira de Facenda, pero visto lo visto é o que nos estamos encontrando. E cando vostede facía referencia a esas operacións de endebedamento pasadas, eu tamén lle quero recordar todo o que quedou pendiente, que tamén xa llo dixeron, de actuacións que vostedes habían comprometido e habían vendido a bombo e platillo e chegamos aquí e tuvemos que ir a operacións de endeudamento para facerlle fronte a esas inversións porque non tiñan a consignación presupuestaria correspondiente. A ver se somos capaces de poñer xa un borrón e conta nova e somos capaces de xa rematar con todas esas situacións anómalas e realmente que aparezca todo o que ten que aparecer nas contas municipais. Mas nada, moitas gracias. Grazas. Pois vamos a pasar á votación, que é a aprobación inicial se procede do crédito extraordinario 1/2025. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Grazas. E pasamos ao punto número 4, que é a aprobación inicial dun suplemento de crédito 1/2025. Tamén cedo a palabra á Conselleira de Facenda para a súa explicación. Novamente, sometemos outro dos puntos económicos a debate que se trata pois de unha modificación presupuestaria a través da figura do suplemento de crédito. Ascende a cuantía de 89.030 euros e vai con cargo digamos que vai para financiar partidas de conservación de infraestructuras, estudios e traballos técnicos de obras e outros traballos en obras. A cuestión, máis que nada, é repoñer o saldo desas partidas orzamentarias, porque todos sabemos das carencias e necesidades que temos para acometer actuacións en infraestructuras, e no seu momento, pois, para acometer outras actuacións, tuvemos que facer unha modificación de crédito restando de esas partidas onde tiñamos previsto esas actuacións en infraestructuras pois para financiar pois como pode ser a actuación que se está levando a cabo no Paseo Marítimo de Coroso, facíase a modificación presupuestaria a través do decreto da Alcaldía con fecha 5 de marzo e tamén para dar crédito a esa cuantía por importe de 47.856 na actuación do reforzo e extensión das redes de distribución eléctrica do novo polígono industrial que tamén se fixo en concreto o 13 de marzo. Polo de agora, sométese a votación a aprobación deste suplemento que se vai a financiar con remanente de tesorería por importe de 89.030 euros. Grupos que desexen intervir? Polo Partido Popular, señor San Pedro ten a palabra. Moitas gracias. Perdón, señor alcalde.
Que quería intervir. Perdón, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Sí, brevemente, simplemente para decir que, bueno, vindo determinadas peticións por parte da oposición de que se aumente o gasto en conservación e mantenimento dentro do Concello de Ribeira, entendemos que estarán de acordo. Dende logo o Partido Socialista está de acordo en que se leven a cabo este tipo de inversións, xa que non é suficiente o que está orzamentado levar a cabo un suplemento de 41.000 euros. Entendemos que probablemente incluso sea corto, pero que é necesario. Por lo tanto, vamos a apoialo. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Señora San Pedro, agora sí ten a palabra. Moitas gracias. Completamente de acordo, señor Suárez Puerta, en que se incrementen as partidas orzamentarias, sobre todo para mantemento, pero hai moitos xeitos de incrementalas. Ben, eu agardo, señora Pouso, que ese borrón e conta nova do que falaba vostede, pois sexa mutuo, en todos os sentidos, e que se acorde que agora vostede é goberno e nos oposición, e que como goberno un ten que asumir unhas responsabilidades, de logo que non pode estar facendo, se quer levar a cabo ese borrón e conta nova, é estar sempre co borrón e non ca conta nova. Así que eu simplemente recordarlle que cando vostedes chegaron ao goberno, no ano 2023, os préstamos bancarios eran de 4.800.000 euros e agora son un 35% máis altos. E voume a centrar no que é ese suplemento de crédito, que tamén pois vai con cargo ao remanente de tesourería, que falamos pois de 89.000 euros, e que pois van a tres partidas diferentes, a esa partida de conservación de infraestructuras, efectivamente, pero tamén vai a de estudos e traballos técnicos de obras e a outros traballos, me parece que se chama así a partida. Bueno, falamos de tres partidas variadas, que así a bote pronto pois tampouco sabemos moi ben cal foi o criterio polo que se elixiron así ese remexido, ou porque tampouco se previron antes pois estos gastos, porque eu creo que eran uns gastos previsibles a hora de facer un orzamento. Estamos falando pois desa obra que se está facendo actualmente no Paseo Marítimo, é dicir, traemos aquí unha modificación de crédito para unha obra que xa se está levando a cabo, estupendo, e un suplemento de crédito, perdón. Efectivamente, pois nos parece ben que se faga esa obra, é unha obra que ven derivada tamén da obra que Costas fixo o ano pasado, e que a partir desa obra pois soubemos que aí hai un perigo, tal e como se fai mención aquí na proposta de contratación, e que se fala de que hai que levar adiante pois estas accións para eliminar a situación de perigo polo risco de derrube inminente existente, xa que tanto o pavimento de formigón do carril bici como as lousas de pedra da zona peonil están no aire. Por lo tanto, eu creo que isto me parece un tema bastante grave. Me parece que si isto sabemos despois de que Costas do Estado actuou no Paseo Marítimo, pois deberían vostedes haber iniciado moitísimo antes esta obra, porque estamos falando de que hai derrube inminente existente e que, polo tanto, ademais, debería estar pois prevista no orzamento. Polo tanto, me parece de entrada xa unha irresponsabilidade vir a falar aquí de unha obra que podía estar feita fai bastante tempo, porque estamos falando, ademais, que foi adxudicada por 47.900 euros, que tampouco é unha cuantía pois tan grande. Por outro lado, falan tamén destos 47.000 euros, me parece que di aquí pois moi finamente a Providencia da Alcaldía, para reforzo e extensión das redes de distribución eléctrica do novo polígono industrial. Ben, estamos a falar de a primeira anualidade dunha subvención que vostedes perderon. Entonces, de momento, o que estamos facendo é pagar unha anualidade de algo que perdemos. Unha subvención de repotenciación, aquela famosa subvención que xa denunciamos no seu día, que ten 3 anualidades, e que nesta primeira anualidade, que se non me equivoco era de un 10%, pois van alá esos 47.856,71 euros. Polo tanto, as cousas hai que chamarlle polo seu nome. Estamos facendo aquí un suplemento de crédito para unha obra que debería estar prevista fai moitísimo tempo, simplemente por responsabilidade política e por responsabilidade cos veciños e veciñas deste concello, que ademais estamos falando dun tramo do paseo que é moi utilizado e que ten pois tanto viandantes como persoas que van na bici pois todos os días, e por outro lado estamos falando dunha subvención que non se executou. Polo tanto, me parece que vir aquí con este suplemento de crédito mostra unha irresponsabilidade total, tanto nun lado como no outro. Son dúas accións que denotan, desde logo, irresponsabilidade e
moi pouco traballiño á hora de sacar as cousas adiante. Así que, pola miña parte, eu creo que isto se pode facer de moitas maneiras. Este non era o xeito. O xeito de levar isto adiante, o procedimento, digamos, é o mismo que aprobar un orzamento, ten que estar en exposición pública e, polo tanto, creo que tardaría prácticamente o mesmo tempo. Como do orzamento tampouco sabemos nada, pois vamos a seguir aprobando suplementos e créditos e, dende logo, para moitas cousas que son inaplazables, como o crédito anterior, me parece correcto, pero creo que hai para outras cousas que se debe pensar un pouco mellor como facer, cando facela, e se é necesario pois traer aquí un crédito que sexa inaprazable de verdade fai moitos meses, dende logo que sempre van a contar con o noso voto favorable para preservar pois o que é a seguridade dos veciños e das veciñas, pero o que vemos hoxe aquí con esta modificación de suplemento de crédito, dende logo que non nos parece a maneira de proceder. Grazas. Quenda de remate, señora Pouso, ten a palabra. Señora San Pedro, referente ao tema da repotenciación do polígono, sabe vostede que ese procedemento de contratación sufreu unha serie de vicisitudes porque solamente se pode contratar con Unión Fenosa Distribución, verdad? Daí o retraso. Creo que houbo varios concellos en Galicia, dos poucos que teñen subvencións para estas cuestións, que lles pasou exactamente o mesmo. Entonces, igual hai que revisar tamén o tema. Dende logo, eu tomolle o guante do seu mensaxe, da súa mensaxe, e si decirlle que estaremos pola labor, dende logo, de non causar absolutamente ningún daño a este concello. En canto a esa obra do paseo estáse executando, claro que se está executando, porque esa modificación, o que estamos facendo aquí, señora San Pedro, é repoñendo os cartos, yo expliquei, ao mellor, non sei se é que non me entendeu, no mes de marzo, por decreto da alcaldía, para poder sacar, digamos, que esa contratación do paseo marítimo adiante, fíxose unha modificación dentro das competencias que ten o alcalde para mover pois saldos de unhas partidas presupuestarias para outras en función do nivel de vinculación. O que se fixo foi mover eses cartos das partidas que están aquí indicadas. Eu creo que non podemos escatimar un suplemento de crédito para conservación e mantemento de infraestructuras por importe de 41.000 euros que se lle retiraron previamente para cometer esa obra do paseo marítimo, porque son tremendamente necesarios os cartos para cubrir e intentar atender as necesidades e corrección de deficiencias que temos, pois, por poñerlle un exemplo tan básico, en vías públicas, en mantenimento e conservación. Por lo tanto, eu creo que o suplemento está máis que justificado e o que se fixo no seu momento foi, digamos, dar un paso intermedio para poder solventar eses problemas. Mais nada, moitas gracias. Grazas. Pasamos á votación deste punto número 4, que é a aprobación inicial se procede do suplemento de crédito 1 do 2025. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pois queda aprobado por 11 votos a favor e 10 en contra. O punto número 5 é a aprobación inicial tamén se procede da modificación do regulamento de celebración de matrimonios civís. Como verán no expediente, o Concello de Ribeira ten un regulamento para a celebración dos matrimonios civís. Últimamente estábansenos propoñendo dende a veciñanza pois que estaba un tanto limitado, xa que establece que as bodas terán lugar de luns a venres entre as 12 e as 3 da tarde sen custo algún, aquí na Casa Consistorial, ou ben os sábados, pero non contemplaba a posibilidade de realizar esas bodas os domingos. Era unha cuestión que xa nos últimos meses nos ven reiterando xente que se quere casar no Concello de Ribeira e vimos axeitado que xa que os sábados o custo para sufragar esa boda pois corre a cargo dos contraentes, pois tamén que pudera ser os domingos se así o desexaban. E, por tanto, é unha simple modificación que pasaría a incluir que as bodas se poden celebrar tamén sábados e domingos entre as 11:30 da mañán e as 2 da tarde.
unha modificación que evidentemente terá o seu período tamén de exposición pública para que calquera persoa poida chegar o seu punto de vista e que esperamos que conte tamén co voto favorable dos grupos da corporación. Grupos que desexen intervir. Por o Partido Popular, señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Pois, como ben decía o alcalde, preséntase a este pleno a modificación inicial do regulamento para a celebración de matrimonios civís. Se nos propón esta modificación no senso do artículo 3º, que as bodas poidan ter lugar os domingos, ademais do xa establecido por este regulamento que data de xaneiro do 2013, por certo, aprobado pola señora Pouso. Isto é que sean de luns a venres entre as 12 e as 3, sen custo, e os sábados e os domingos de 11:30 a 2 da tarde. Cuestión que, dado o aumento e o volumen de matrimonios civís que vemos, pois parécenos bastante aceptable de cara a dar pois, un maior servicio á veciñanza e aos cidadáns de Ribeira. E ben, aquí xa teñen, como vin a señora Pouso antes preocupada por buscar fórmulas para recardar, pois xa teñen 110 euros máis que van a ir ás arcas municipais. A SEMADE, pois, vémola pouco ambiciosa, porque, miren, modificacións feitas por outros concellos, pois, aplican xa de facer unha modificación regulamentaria, pois, aportar outras cousiñas máis. Poden darse, por exemplo, unha voltiña por internet e mirar o que están facendo outros concellos, por exemplo, Ferrol. Por certo, non teñen o regulamento publicado na web, tamén yo teño que decir, O que sí, votamos de menos nesta iniciativa pois que van a condicionar futuras subvencións para este Concello é a modificación de ordenanzas, por exemplo, como a reguladora da xestión de residuos sólidos urbanos, os textiles, que, por certo, trouxemos a este pleno e vostedes votaron en contra e que entrou en vigor en xaneiro do 2025, cumplindo vostedes a normativa europea. E xa que estamos de modificación de regulamento, pois eu pido que atraen canto antes e que cumplan con esa normativa. Pola miña parte, nada máis, moitas gracias, votaremos a favor. Gracias, señora Barreiro. Ben, esperemos que non queiran vostedes facer caixa a conta das persoas que queren casar no Concello de Ribeira. Quero pensar que vostedes non queren facer caixa con que un matrimonio pois queira casar polo civil. Eu creo que é unha cuestión que debería trascender, non, a situación económica do Concello. Por iso, esta modificación non contempla ningún tipo de subida, como propoñen, e a taxa que vai pagar pois vai ser exactamente igual que si se casa unha persoa pois un sábado. Agradezo xa que vayan votar a favor, pero, bueno, dicirlles que sí, que calquera regulamento que iramos modificar, pois, evidentemente, que vexamos a necesidade da súa modificación, pois traerémolo a pleno para o seu debate. E dicirlle, pois, tamén que o anote o secretario do Concello que, se non está publicado na página web, que se poida publicar unha vez se pase o período de exposición pública. Vamos a votar xa o punto 5, que é a aprobación inicial do regulamento de celebración de matrimonios civís. Votos a favor. Grazas, aprobado por unanimidade. E pasamos, se lles parece, os puntos 6, 7 e 8 son ratificacións de decretos e emendas detectadas en diversos expedientes que constan para o plan da Diputación, para o plan único, e son o 6 é a pavimentación da Rúa Miguel Rodríguez Bautista, o 7 é a pavimentación da Rúa Buenos Aires entre a Rúa do Canaval e a Travesía Buenos Aires, o punto 8 a renovación do parque infantil da Rúa Castelao. Se lles parece, vamos a agrupalos a todos no mesmo epígrafe, damoslle máis tempo aos grupos se así o desexan, basicamente porque non son cuestións estruturais do propio proxecto, é dicir, non estamos falando de que teñan deficiencias importantes dende que se fixeron aquí por parte do Departamento de Enxeñería. Trátase simplemente de subir os mesmos documentos co modelo formalizado que require a Deputación para poder aprobar eses proxectos. É dicir, non hai deficiencias nos propios proxectos, senón que os temos que subir nun modelo formalizado que nos propón a Deputación da Coruña. Por tanto, grupos que desexen intervir.
Ningún? Ben, pois entón pasaríamos a votar o punto número 6, que é a ratificación do decreto das emendas atopadas no proxecto de pavimentación da rúa Miguel Rodríguez Bautista. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. O mesmo a ratificación do decreto das emendas do proxecto de pavimentación da rúa Buenos Aires entre Rúa do Canaval e Travesía de Buenos Aires. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. E o último é a emenda das deficiencias no proxecto de renovación do Parque Infantil da Rúa Castelao. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos ao punto número 9, que é o contrato de servizo integral de iluminación pública exterior no Concello de Ribeira, que ven sendo un pouco igual que os anteriores. A empresa Ferrovial cambia a súa denominación. Nós temos esta empresa que é a que leva o contrato mixto de suministración e servizos para a prestación integral do Servizo de Iluminación Pública Exterior do Concello de Ribeira e antes chamábase Ferrovial Construcción S.A. e pasa a denominarse Ferrovial Energía S.A. Por tanto, isto é a única modificación que hai que aprobar. Como o órgano de contratación foi o pleno, pois agora mesmo ten que volver a pleno para aprobar ese cambio simplemente da denominación comercial da propia empresa. Grupos que desexen intervir? Polo Partido Popular, ten a palabra a señora Barreiro. Gracias, alcalde. Non falta a verdade que eu non propoñía subir. Os que van a recaudar son vostedes, o sea que, por favor, non falte a verdade. Neste punto número 9 que nos traen a pleno, vistos informes da xefa de área de contratación, o secretario xeral do Concello, o interventor, non temos nada que decir a esta sucesión en cadena que sabimos no expediente que había de cambios de nome de Ferrovial Construcción S.A. a Ferrovial Enerxía, e, bueno, que se foron concatenando no tempo, pois nós non vamos a poñer ninguna excepción. O que si nos importa, máis que o cambio de nome desta empresa, que é unha empresa privada, por certo, que está apertando o servicio, non é unha empresa pública, é unha empresa privada, non sei amiga de quen, pero é privada. O que nos importa, pois, é que preste un bo servicio de calidad aos veciños e veciñas de Ribeira. En canto ao tema do alumeado público, e a colación de todo isto, pois gustaríanos saber en que situación se atopa o expediente que se iba a realizar desa auditoría punto por punto que truxemos fai uns meses a este pleno, e que queremos saber, pasados esos meses, que se iniciou o expediente, porque eu non atopei nada, a verdad que preguntei, informeime e intentei sacar información ao respecto e non sei o que pasou, pero eu non puden atopar nada. Nada máis e moitas gracias. Señora Barreiro, ben, pois, dicirlle que sí, que imos facer esa cuestión que vostedes comentaban no propio pleno. Nós tamén estamos moi en riba da empresa que debería prestar un servizo axeitado. A propia Concelleira de Servizos Municipais fala co responsable, mándalle calquera tipo de incidencia. Estamos moi en riba para que se preste ese servizo dunha maneira o máis axeitada posible, sabendo que moitas veces temos que andar detrás das contratas que ten o Concello de Ribeira para a prestación de determinados servizos e, como vostedes saben, pois, cando hai mal tempo, pois a veces as incidencias multiplícanse. Pero, en todo caso, dende o Goberno sí que imos facer esa auditoría para que poidamos ver se a prestación dese servizo pois é axeitada e tamén se está cumplindo co contrato que suscribiu no ano 2015 cando se aprobou, non? Vamos a pasar a votación dese cambio de denominación de que o contrato de servizo integral de iluminación pública exterior no Concello de Ribeira. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos xa ao apartado de proposicións. A primeira delas é a do Grupo Municipal do BNG presentada por Cruz Ribadebulla Márquez sobre a promoción da lingua galega. Para a súa defensa ten a palabra a señora Alberti. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Ben, os recentes datos públicos feitos polo Instituto Galego de Estadística sobre o coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística
discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período prohibiuse a imposición en galego de varias materias no sistema educativo, eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís, mudouse a lei da función pública para que o funcionariado non teña que ter coñecemento de galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos que están entre 5 e 14 anos non son quen de expresar en galego. Poden entendelo, mais non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico destas políticas. Así que o Consello de Europa ou a propia ONU incluso pois teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumida por toda a sociedade, comezando polas institucións. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. É por todo o exposto, con anterioridade, que o Grupo Municipal do BNG pois trae a debate e a aprobación do Pleno deste Concello a seguinte moción, propondo adoptar os seguintes acordos. Primeiramente, reafirmámonos na defensa da lingua galega, do patrimonio colectivo de incalculable valor que temos e no seu dereito a ser coñecida e a ser usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar sen discriminación de ningún tipo. Segundo, o Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, como se opón no Estatuto de Autonomía, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, a Lei de Normalización Lingüística e o Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega. E terceiro, o Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, que é unha entidade social ampla, conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, da defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación, e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiaría as iniciativas sociais promovidas desta plataforma. Por último, o punto cuarto sería trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, Consellería da Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma de Queremos Galego. Mais nada. Grupos que desexen intervir. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Por todos é sabido que o Partido Socialista defende o uso da lingua tanto aquí como en Madrid. De feito, por exemplo, teño aquí unha noticia da Voz de Galicia na que se titulaba "O PSOE afianza con plurilingüismo su alianza con los independentistas". Isto parte da base de que ao día de hoxe no Congreso dos Diputados, por exemplo, se Ribeira tuvera un senador, podería dirixirse a todos os membros da Cámara en galego, se tuvera a voluntade de facelo ou se supese. Naquela votación, 180 votos a favor, 170 que non. O PP votou que non, porque o PP entende, entre eles, casualidades, un senador de Ribeira, entendeu que non se podía falar galego en Madrid. Tamén o mes pasado o Grupo Socialista presentou na Comisión Europea unha iniciativa para continuar impulsando o uso do catalán, o galego e o euskera na Cámara como linguas oficiales da Unión Europea. Xa sabemos os resultados por unha banda. Nós entendemos que o galego non se debe empregar como un arma, sino que se debe empregar como unha lingua. Podémola falar en todos os lados e non temos por que estar obrigados. De feito, somos bilingües, moi orgullosos de selo. A maioría da xente que non é daqui gusta o galego e gustaríalle falalo de todo aquel que non é capaz de falalo. Por lo tanto, entendo que promocionalo e defendelo é a nosa obriga. Vamos a votar a favor, estamos totalmente de acordo co que se está propoñendo. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Quen do Partido Barbanza Independente? Non? Partido Popular? Señora Brión. Perdón. Ten a palabra
o señor Mariño. Perdón. No lo tengo a mi izquierda, pero es como si lo tuviera. Hablaba usted del Senado hace un momento. Usted sabe los gastos que supone todo el tema de las lenguas, en vez de hablar en una sola lengua en el Senado para evitar esos gastos. Pero mire usted, se trae aquí al Pleno una moción, supongo que con motivo... Me oyen, ¿no? Perfectamente. Se trae aquí al Pleno una moción, supongo que con motivo da celebración do Día das Letras Galegas. Este ano dedicado ás cantareiras, resaltando la importancia de la música y de la cultura gallega. Tengo que reconocer que me ha parecido este año muy acertado. Pero más allá de esta moción de unir con motivo del 17 de mayo, al final el peligro de este tipo de mociones es que crean más diferencias en la sociedad. A nuestro entender, a día de hoy no existe ningún problema con el uso del gallego en nuestra comunidad autónoma. Desde el Partido Barbanza Independiente abogamos por no generar división y de hacer de algo que nos une, que es la lengua de Rosalía, un conflicto y una división. Una lengua debe servir para unir y no debe ser motivo de confrontación cayendo en fanatismos o en imposiciones. Detrás de estas mociones, me dirijo también en este momento a las filas de nuestros compañeros del BNG, más allá de lo que se quiere provocar, se está buscando aquí, digamos, en nuestro entender desde el Partido Barbanza Independiente, digamos, un monolingüismo. Un supuesto monolingüismo que pueden buscar determinados grupos o asociaciones usando todo tipo de acciones que al final solo conducen a una supuesta, digamos, dictadura lingüística. Es triste ver cómo no se cumple en nuestros colegios una libertad de elección de lengua para nuestros hijos, y es triste ver cómo ni siquiera se cumplen las ratios correctas, dejando el uso del castellano, digamos, devaluado. Es triste también ver cómo en las asignaturas que se imparten en los colegios se producen traducciones de nombres propios, provocando que generaciones que están estudiando una geografía e historia se están distorsionando en nombres propios, y puede darse el caso de que un niño no sepa reconocer que existe el río Tajo y sepa que existe un río Teso. Un ejemplo bastante clarificador de los temarios de geografía. Pongamos más altura de miras que el mundo no se acabe en los límites geográficos de nuestra autonomía. No podemos caer en un modelo de inmersión lingüística, pues iríamos en contra de los criterios de nuestra querida Constitución. Señores, a veces se nos llega a la boca hablando de movimientos ultra que a ver los haylos, pero no caigamos en movimientos ultras de imposiciones, y mucho más cuando afectan a los más pequeños, pues precisamente en educación infantil es donde más hay que hacer hincapié en el manejo de varios idiomas y no caer en esa inmersión, digamos, lingüística total, por lo menos a modo de nuestro ver. Señora portavoz del Grupo BNG, lleva en este Concello el Grupo BNG, digamos, lleva el área de normalización lingüística. Y llevan ejerciendo esta labor casi 2 años. Si se me escapa algo, dígamelo. O están haciendo con esta moción una enmienda, digamos, a su trabajo en normalización lingüística desarrollado en estos 2 años en este Concello, que yo creo que se está haciendo correctamente. En este Concello creo que se están haciendo numerosas actividades en pro da lingua galega. Usted, que lleva el área de educación, será consciente de la gran cantidad de actividades en el terreno educativo, como es en el área también de cultura. Podríamos enumerar aquí desde contacontos, actividades con colegios, actividades a raíz ahora realmente del Día de las Letras Galegas. Yo me pregunto, ¿pueden mejorar más ustedes en este terreno o qué se ha estado haciendo mal en esta área del Concello, por lo menos en estos 2 años? Señores, el PBI entiende que estamos cumpliendo en este Concello, que está cumpliendo y está trabajando en este tema correctamente. Por otra parte, entiendo que al considerar que materia lingüística, repito, la está llevando el BNG, se trabaja y se está, como he dicho, la legislación correctamente, y me lleva a pensar que esto es una moción de gráficos de Ribeira. Y en nuestro pacto de gobierno hemos dejado claro que nos íbamos a circunscribir a temas únicamente locales. Por lo tanto, entiendo que la labor de normalización lingüística de este Concello es correcta, y entonces nuestro grupo, entendiendo lo que he dicho ahora anteriormente, en los pactos de gobierno, pues nos posicionamos en contra, pero recalcando todo nuestro apoyo a lingua galega, pero sin imposiciones. Nada más. Gracias, señor Mariño. Quendo do Partido Popular, señora Brión, ten a palabra. Boas tardes, boas noites a todos. Bueno, pois decirvos que creo que nas últimas eleccións autonómicas os galegos e galegas falaron moi claro. E creo que calificar tamén de emerxencia a situación crítica da fala galega
é un pouco, non sei como decirlo. Sabemos que hai menos galegos falantes, e iso débese tamén á chegada de persoas non nacidas en Galicia. Por iso somos conscientes desa realidade e ofrécense cursos para este colectivo en todos os concellos. Por lo tanto, creo que é de agradecer a labor da Secretaría Xeral de Política Lingüística a favor desta xente que ven de fora. Porque a xente, según as estadísticas tamén das que falaba a señora Alberte, a xente que nace en Galicia é maioritariamente galego-parlante. Por outro lado, é máis, dende aquí propoño, xa que aínda están sin aprobar os orzamentos, que se aumente a partida de orzamento do Concello para o Departamento de Normalización Lingüística, para seguir potenciando o uso da nosa lingua no Concello. Dende o Partido Popular queremos un bilingüismo sin imposicións, non como fan vostedes. E iso é algo facilmente demostrável, xa que foi con gobernos do Partido Popular cando se aprobaron as normas que se regulan hoxe o galego, como é a Lei de Normalización Lingüística, que foi aprobada no 1983, e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, aprobado no 2004, e ámbolas dúas por unanimidade. A aplicación da lei do Plan Xeral de Normalización cúmplese, e máis neste Concello. O Goberno da Xunta de Galicia está avanzando nos traballos para a consecución dun pacto pola lingua. Nestes momentos, 11 grupos de traballos compostos por máis de 100 profesionais de todas as áreas traballan para acadar unha renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, para tratar de adaptar o galego aos novos usos sociais, como, por exemplo, como poden ser as redes sociales ou as novas tecnoloxías. A proposta do Goberno céntrase en 5 puntos, como sería unha sería a renovación do Plan Xeral da Normalización Lingüística coa creación de comisións de traballo con persoas de recoñecido prestixio co obxecto de consensuar esta actualización. A segunda sería poñer en marcha medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo, a aprendizaxe da cultura e do idioma entre os que son nacidos fora de Galicia e fomentar o uso do galego no eido digital. A terceira sería iniciar unha senda de crecemento do financiamento das políticas de impulso á lingua. O cuarto sería situar a Televisión de Galicia como catalizadora da lingua, favorecendo produtos audiovisuais en galego. E a quinta sería tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. Por iso, con isto todo, o Partido Popular está de acordo co impulso e o fomento do uso da nosa lingua, adoptando medidas en todas as institucións para seguir valorizando o maior ben que posuímos como pobo, que é a nosa lingua. Con todo isto e o exposto, propoñemos a votación por puntos se o consideran oportuno. Sin máis. Quenda de réplica, señor Alberte, ten a palabra. Ben, primeiramente agradecer ao compañeiro do Partido Socialista que este a favor con unha proposta tan básica, ao señor Mariño que sempre me deixa sen palabras, é vostede unha caixa de sorpresas, ademais para isto unha cousa tan básica, non? Obviamente aquí non se vai a falar de ningún tipo de imposición, estamos pensando en base a estes datos, non? Son datos do Consello de Europa, son datos da ONU, non é ningunha mentira. Pois claro, como galegos penso que nos ten que preocupar, non? A pesar de falar outros idiomas, benvidos sexan. De feito, por o que dicía o señor Mariño dos nenos, non? Pois os nenos precisamente son esponxas, cantos máis idiomas aprendan, cantas máis cousas aprendan mellor. O galego, o español, o inglés, calquera outro idioma, pois vai a ser benvido, non? Eu podo dicir orgullosa que son unha persoa neofalante, o que pasa que dende moi cedo, entón xa parece que son galego falante dende sempre, pero non é así. E, en cambio, pois aquí estou, falo galego, falo en español, sen ningún tipo de problema. Quizás a veces non meto os tempos compostos que debería, pero enténdeme perfectamente, non? O de aprobala por puntos, bueno, o que dicía a señora Brión sobre o tema do pacto pola lingua. Non sei ese pacto pola lingua que tal está a funcionar, un pacto pola lingua no cal o funcionariado, por exemplo,
pois non ten obriga de falar en galego e isto non o vexan como unha imposición. É certo que, obviamente, aos funcionarios se lles obriga a coñecelo, pero por que se lles obriga? Porque hai veciños e veciñas que van a vir ao Concello, por exemplo, a preguntar por cousas. E os veciños son os que están, os de aquí, son os que son de aquí, non teñen por que estar os veciños pensando como teñen que facer. Os funcionarios están para facilitar os traballos. E máis, vostedes dous, señor Mariño, señora Brión, veciños de Aguiño, Agiño, sendo Agiño a parroquia máis gallego falante que podemos ter en Ribeira, que é un orgullo de parroquia. Xa me gustaría a min en Palmeira que tivéramos o que tedes vostedes en Agiño e están falando así sobre o gallego. Debería de darlles vergonza. Pero bueno, máis alá diso, agradezolles tamén pois, que queiran votalo por puntos. Penso que, sendo unha cousa tan básica, o que pedimos, que é simplemente, xa vos digo, pois asumir dende como políticos, non como institución, pois uns compromisos mínimos dende o Concello, obviamente, desde normalización, que o estamos a facer, pero seguir traballando en prol diso e leválo ao Parlamento, que tamén lles digo, foi unha cousa aprobada por unanimidade no Parlamento, é dicir, que o Partido Popular a favor disto, e adherirnos a esa plataforma pois para seguir todos xuntos traballando en prol diso, porque considero que a pesar de algún ser pois, castelán falantes, non quita que queiramos o galego, non? Eu iso, claro que o defendo e o podo comprender, porque somos criados como somos, e eu xa vos digo, mesma digo aquí, e sigo dicindo, eu falo en castelán cos meus pais. Efectivamente, falo en castelán cos meus pais, sí. Pero non, porque non teño por que mudar as cousas, eu non teño por que forzarme a nada. Eu son bilingüe, efectivamente, pero intento falar en galego na maior parte dos ámbitos na miña vida, porque considero que a maior maneira de facer é predicar co exemplo. E por iso o fago. Entón, levo tantos anos falando xa que é natural para min, non? Pero, bueno, iso, pois, o dito, non? Sendo unha cousa tan básica, pois eu penso que votalo por puntos, pois non tería moito sentido. Así que, ben, grazas, en especial ao Partido Socialista. Grazas, señor Alberte. Ben, pois imos pasar a votar esta proposición. Votos a favor da proposición sobre promoción da lingua galega en Ribeira. 6. Votos en contra. Ben, vale, son 15. Abstencións, unha abstención. Ben, pois queda rexeitada esta moción con 15 votos en contra, 14 votos en contra, 6 votos a favor e unha abstención. O punto número 11 é unha proposición do Partido Socialista sobre a inclusión dun vial no inventario municipal de bens. Ten a palabra para a súa defensa. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o monte da cidade e as vías que o percorren representan un patrimonio natural e cultural de gran valor para a veciñanza de Ribeira, servindo como espacio de lecer, deporte e conexión co entorno. O vial principal que descende desde un pouco antes do mirador da Pedra Rá e se ramifica ata chegar á carretera provincial 7302 nas zonas de Gude, Goda e Canteira non está recollido no inventario municipal de bens e dereitos a pesar do seu uso continuado. Históricamente, o PSDG velou sempre porque os bens de titularidade pública pertenecentes a toda a comunidade fosen debidamente registrados, subsanando omisións provocadas por carencias en antigos procesos de catalogación. Por este motivo solicitamos que se inicie o expediente de inclusión do mencionado vial no inventario de bens municipal e que se recoñeza formalmente a titularidade pública do mesmo. Nada máis por agora. Moitas Grazas. Quen dos grupos? O señor Mariño ten a palabra. Señor Puerta, no sé si me alegra o echarme a temblar ante la afirmación de esa mirada a sus antecesores, como dice usted en la moción. Se ha dicho de paso que hay que reconocer que su anterior portavoz del Partido Socialista, el señor Vilas, en temas como el que nos trae usted a colación, siempre hay que reconocer que hacía una gran labor de campo y su gran maestría en estas lides. Pero usted, recogiendo ese guante, señor Puerta, del señor Vilas, expone una deficiencia en el vial que nos menciona, que no está incluido en el inventario de bens municipais. Desde el Partido Barbanza Independiente abogamos que todas esas deficiencias en el inventario de bens municipais sean subsanadas lo antes posible,
porque hay estas y habrá más. Apoyaremos entonces, en este caso, su moción. Hombre, entienda usted con la salvedad que los informes técnicos que acompañen después sean correctos y pertinentes y corrobore la propuesta que usted nos trae en este momento a la mesa. Por nuestra parte, señor Puerta, tiene usted nuestro apoyo. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, a señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, boa tarde. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos manifestar o noso apoio á moción presentada polo Grupo Socialista para iniciar o expediente de inclusión do camiño de Monte da Cidade no inventario municipal de bens. Entendemos que a protección e a catalogación dos camiños públicos é unha cuestión fundamental para salvaguardar os espazos común frente a posibles usurpacións. O camiño a que se fai referencia nesta proposta pode ser empregado para o lecer, o deporte e a conexión coa nosa contorna natural e, polo tanto, debemos formalizar a súa titularidade pública para que poida ser defendido e mellorado no tempo. Durante demasiado tempo, moitos camiños tradicionais e montes de uso colectivo quedaron sen registrar, expostos a desaparecer do mapa tanto por inacción administrativa como por intereses particulares. Por iso, celebramos calquera iniciativa que vaya na dirección contraria, recuperar, documentar e poñer en valor o noso patrimonio público. Desde o BNG apostamos por unha política activa de protección dos bens comuns e, polo tanto, votaremos a favor desta moción co compromiso de seguir defendendo unha ribeira con espazos públicos, accesibles e protegidos para as xeracións presentes e futuras. E sen nada máis. Grazas. Quenda do Partido Popular. Señor Regueiz, ten a palabra. Moitas gracias. Boas tardes, señor alcalde e membros da corporación. A verdade é que esta moción xenéranos moitas dúbidas e incluso incongruencias. En primeiro lugar, solicita que se inicie o expediente de inclusión duns viais no inventario de bens municipais e xustifica porque son de uso continuado. Sácase vostede da chistera municipalizar uns camiños que ben poden ser privados ou propiedade dunha comunidade de montes, sin tan siquera expoñerllo aos seus propietarios. Quero recordarlle que cando hai algún tipo de evento deportivo municipal, como andainas, carreiras, etc., a área de deportes deste concello solicita permiso formal ás comunidades de montes pertinentes. Entendemos que se así o fai o concello é porque considera que estes camiños pertencen a dichas comunidades. Para sacarnos de dúbidas, que é o que quer dicir ca moción que traiose, que pretende municipalizar todos os camiños das comunidades de montes ou privados que se llantose sin dar ningún tipo de explicación? Non cree que en tal caso, en primeiro lugar, sería necesario consultar cos propietarios para chegar a un acordo formal e reunir os informes necesarios para levar a cabo a municipalización dos mesmos? E, por certo, non debería explicarnos cal é o fin desta moción? É necesaria e ventaxosa para o noso concello e para os nosos veciños? Recorde que a municipalización ten as súas ventaxas, pero tamén os seus inconvenientes. Esta actuación obrigaría o concello a facerse cargo do mantemento e de máis gastos destes viais, co coste que isto supondría ás arcas municipais. De todos os xeitos, non aporta nin plano de situación, nin os informes técnicos, nin xurídicos necesarios. Tampouco menciona ningún informe do secretario municipal, só entrega unhas fotos. Cree que con esa información pódese aprobar algún tipo de moción? Un pouco de seriedade e rigor, por favor. O que nos expone esta moción non ten base xurídica de ningún tipo. Supoño que, como licenciado en Dereito, coñece que a lei de montes comunais é moi complexa. Por poñer uns exemplos, as comunidades de montes non se lle poden embargar, non teñen permitido vender terreos e para permutar sempre teñen que facelo con terreos que linden con elas. De todos os xeitos, se vostede ten dúbidas co tema, seguro que lle poden informar e asesorar a algún compañeiro do goberno. E constame que estas comunidades, Comunidade de Montes de Oleiros, de Artes, de Carreira, de Olveira, teñen uns vos asesores que están ao día na lei de montes. Polo exposto, señor alcalde, pedimos desde o Grupo Municipal do Partido Popular que esta moción quede sobre a mesa, de onde non debeu saír, pendente do estudio necesario
para poder debatila con seriedade. Para rematar, señor concelleiro, si ten a ben respondernos, volvo a preguntarlle a que se debe o interese desta moción. Sin máis, moitas gracias. Grazas, señor Reiriz. Quenda de réplica, señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, vamos a empezar a hablar de fundamentos jurídicos. Isto é a Constitución. Artículo 19. Los españoles tienen derecho a elegir libremente su residencia y circular por el territorio nacional. Asimismo, tienen derecho a entrar y salir libremente de España en los términos que establezca. Este derecho no podrá ser limitado por motivos políticos o ideológicos. Ben, Código Civil. Artículo 338. Los bienes son de dominio público o de propiedad privada. Hasta aí chegamos os dous. Pero o 339 di que son bienes de dominio público los destinados al uso público como los caminos. Estaba falando dun camiño, por lo tanto o Código Civil respalda o que eu digo. O 344 di que son bienes de uso público las provincias y los puertos, los caminos provinciales y los vecinales. Estamos falando dun camino vecinal. Podría seguir leyendo o Código Civil. Pero se quere pode ler tamén a Lei de Patrimonio, 33/2003. Podo empezar polo artículo 2, se non recordo mal, se a memoria me falla. Artículo 6. Principios relativos a los bienes y derechos de dominio público. Como ben decía vostede, a igual que as comunidades de montes, os bienes son inalienables, inembargables e imprescriptibles. Quere decir isto que non se lle pode quitar á xente o que é seu. Ben, entón teríamos unha discusión. Se quere lle falo unha discusión a término jurídico, é dicir, as comunidades de montes derivan do dereito germánico. Como vostede saberá que é unha persona moi formada, o dereito germánico é posterior ao dereito latino, xa que as cousas públicas son res públicos, que son anteriores. Por lo tanto, en utilización dunha línea do tempo, e sin entrar en moito máis, as cousas públicas son anteriores ás comunidades de montes, que, por certo, a lei da que fala vostede está aquí, é unha lei do ano 2012, a súa modificación a primeira é do ano 82. Pero, bueno, se nos vamos á forma na que se recoñecen os camiños públicos en moitos sitios, se pode falar de probas, fotos históricas. Isto é o vuelo americano do ano 52. Dito camino, se vostede houbera feito o que lle tocaba, houbera visto que salía. Isto o pexón, non lle teño que dar eu a vostede. Vostede ten que coñecelo. Ese camiño sale. Isto que teño aquí son as constitucións das comunidades de montes, non só de unha, a de Arte, sino tamén a de Carreira, porque afecta a dúas comunidades de montes. Nas dúas sale o camiño indicado, por lo tanto é previo. Pero é que, ademais, para máis inri, o goberno do Partido Popular, mentras estaba, porque nós todavía non tocamos nada dentro do que é inventario de bens, ten inventariado a parcela da Pedra da Rana, que, por moita xente é sabido, se non pregunten aos comuneros, non é do Concello, sino que é da Comunidade de Montes. Polo tanto, o camiño sí é e pode ser público, pero de todas formas, o feito, e voulle ler unha sentencia, polo feito de que teña vostede un pouco máis de coñecemento do que xa ten, que se ve que é abundante, é que os camiños son obligación. Sentencia do Tribunal Superior da Región de Murcia, fecha de 31 de outubro do ano 2012. Un camino que está inscrito no inventario de bens se presupone de manial, é dicir, que é público, no mismo, que é un ben de dominio público, pero que isto o ten que decidir a jurisdicción civil, en caso de que houbera algunha dúda. A sentencia do Tribunal Supremo do 9 de junio de 1978 di que o inventario municipal é un mero registro administrativo que por sí solo ni proba, ni crea, ni constituye alguno a favor de las corporaciones. É dicir, si as comunidades de montes entenden que isto é público e é deles, simplemente teñen que probalo. Ten que ir rematando, señor Suárez. Pero creo que lle acabo de deixar un poquinho claro que base jurídica igual hai algo. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Ben, pois, por aclarar simplemente a situación, hoxe o que se aproba é o inicio dese expediente, non se vai a municipalizar nada sen ter en conta os informes evidentes do persoal técnico municipal, non? Quero deixar esa aclaración patente para que non dea lugar a erro. Vamos a pasar a votación desta proposición presentada polo Partido Socialista sobre a inclusión deste vial no inventario municipal de bens. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Ben, pois queda aprobada por 11 votos a favor e 10 en contra.
Pasamos ao punto número 12, que é unha proposición presentada polo Partido Popular sobre melloras na Rúa Mariño de Rivera. Ten a palabra a señora San Pedro. Gracias, pois vou a pasar a exposición de motivos. O casco urbano do noso municipio leva anos sendo testemunha de grandes cambios transformadores a través de iniciativas que trataron sempre de construir unha ribeira máis humana, máis accesible e máis acolledora. Coa consecución de fondos por parte de outras administracións e mesmo con fondos propios en outras ocasións, levanse posto en marcha diferentes mecanismos de xestión para optimizar os recursos en beneficio duns servicios que poidan ser o máis valiosos e útiles posibles para todos os cidadáns. Actualmente atópanse en proceso de transformación a Casa Consistorial, a Rúa Otero Pedrallo, parte de Miguel Rodríguez Bautista, Praza do Centenario. Recentemente o fixeron outras como Mendiño. Todas elas debe sinalarse financiadas con fondos europeos procedentes de ordes como pode ser o PIREPUN ou o Plan de Dinamización, Impulso e Fortalecemento da Actividade Comercial e Turística de Ribeira. Todos estes cambios levaron a que a Rúa Mariño de Rivera sexa actualmente unha das que máis tráfico urbano soporta. Incluso nas últimas semanas, o tráfico pesado como poden ser autobuses ou camións. Feitos estes sumados ao uso no tempo, os que teñen provocado que unha das principais arterias non só de tráfico, senón tamén da zona comercial, se atopen nun estado de deterioro que urxe reparar tanto polo estado do pavimento en sí, como pola falta de pintado e elementos de sinalización. O actual goberno, que desde a oposición debía pensar que os cartos multiplicábanse como os pans e os peixes, atópase actualmente nunha profunda crise de falta de mantemento, sendo incapaces de facer fronte ás reparacións existentes no día a día do municipio. Ao final, resultou que non son nin os das grandes obras, nin tampouco os das pequenas. Mais a xestión municipal vese na capacidade para resolver os problemas grandes e os pequenos, na destreza para utilizar os recursos e optimizalos e na disposición dos gobernos a deixarse axudar e aceptar aportacións dos demais. Creemos que a rehabilitación desta rúa podería facerse con cargo ao remanente de tesourería, que supoñemos este ano contará con posibilidades dado o ingreso dos fondos europeos e DUSI pola súa correcta xustificación, da que correspondían ao Concello de Ribeira 5 millóns de euros. Unha das actuacións que poderían facilitar o tránsito peonil e o fluxo de viandantes nesta arteria sería a unificación do tramo na rodadura que comprende dende Rúa Mendiño ata a Praza de Uxío no Moneira, na zona do Nervión, e que seguramente tamén repercutiría favorablemente ao movimento comercial no entorno, posto que vertebraría Ribeira dende o mercado municipal ata o novo auditorio municipal, tal e como se planificou no Plan de Dinamización, Impulso e Fortalecemento da Actividade Comercial e Turística de Ribeira, deseñado no ano 2022. Por isto, solicitamos que o Goberno Municipal proxete a rehabilitación da Rúa Mariño de Rivera, con especial atención nestes momentos á reparación da zona de rodadura, ao tratarse dunha das rúas con máis tránsito tanto para vehículos como para peóns, sendo unha das principais arterias comerciais. 2, que esta proposta se leve a cabo con cartos resultantes do remanente de tesourería e se avalíen tamén outras necesidades de carácter prioritario para poder executar con cargo a estes fondos. Nada máis e moitas gracias. Quenda do Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, señor San Pedro, si quere, pode explicar o señor Reiriz porque esta proposición non leva un informe do secretario e é porque ven de parte dun partido que, por certo, antes non lle dixen. Así como tamén me gustaría sinalar que esta rúa da que vostedes falan leva desde, bueno, que hai unha noticia 24 de agosto do 2012 na que se aprobaba o firme de 5 calles de Ribeira será renovado por 58.000 euros, entre elas estaban Otero Pedrallo, Mariño de Rivera, Carroucha, Xosé Ramón Barreiro e 9 de agosto. Ben, se fala de crisis de mantenimento. Ben, si vamos a Google Maps, que non é sospechoso comunista, empezamos a mirar o que son as fotos de anos anteriores, podemos ver como antes os coches se dirixían en dirección ao Concello. Por aquel entonces se asfaltou. Pódese comprobar na foto daquel ano. Asfaltouse. Ben. E se cambiaron un par de macetas que había de madeira por unhas de cemento. Foi a gran actuación que se fixo naquel momento. E hai unha papeleira aquí neste lado dereito, invito a calqueira que o quera ir a comprobar, que xa no ano 2017 ten un bollo
E no ano 2025, certo é que lle teño que botar un pouco a bronca ao concelleiro de Obras e Mantemento, sigue no mesmo sitio. É dicir, leva 9 anos aquela papeleira na que vostede, co seu gran mantemento, non conseguiu manter. Pois cambiouse a calle, pero o único que foi a peor foi o asfalto. Por certo, sale na mesma foto, sale a foto que vostede está poñendo como que é unha cousa que foi a peor desde que entramos nós no goberno, e en realidad non, en realidad é que xa estaba así antes de que entráramos. Certo é que non se está facendo un mantemento aí, nin se fixo unha obra no sitio, pero seña papeleira, así por si quere vela, se que lle apetece despois ir. E na outra punta da rúa, temos tamén de cando se pintaban os semáforos do Athletic de Bilbao aquí en Ribeira, temos aquí como había un paso de cebra, que se lle borrou a parte branca e se deixaron os dous, era o mantemento daquela época que se facía, deixar dous, un a medio pintar e outro mal pintado, e un par de señales polo medio para indicar que había que facer un cambio de sentido. Despois vostede fala das motos, bueno, este do ano 2019, mira como estaba xa a sinal das motos, o sea, a mitad das fotos que vostedes nos traen aquí, si nos vamos a comprobalo, non son fotos de archivo, pero bueno, nos sirven para facernos unha idea de como estaba a rúa, están exactamente igual. Entón, polo que lle digo é, creo que sí, que hai que facer un pouco máis de mantemento nesa rúa, pero desde logo non podemos decir que sea unha crisis de mantemento deste goberno. En todo caso, sería unha crisis estrutural de todos os gobernos que tuvo Ribeira nos últimos 10 ou 12 anos, porque aquí non se fixo nada máis que cambiar de sentido a rúa e cambiar as macetas. Xa digo, nada, de nada, de nada. E se atreven, porque hai que ter atrevemento tamén para decir que un paseo feito polo Partido Popular é un peligro por parte dun goberno tripartito. O sea, quen fixo o paseo? Fixo no Partido Socialista, o BNG, o PBI? Ou quen fixo ese paseo? O paseo fixo o Partido Popular. Así que tamén hai que decir eso. Non trae aquí un informe do secretario. Pois, home, claro que non trae un informe do secretario porque é unha petición de parte dun partido. Igual que esta non leva tampouco. E a seguinte tampouco, que é do Grupo Partido Popular, tampouco a leva. Por lo tanto, nada máis pola miña parte, e non podo votar a favor desto. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Quendo do Partido Popular Independente, señor Mariño. Lo blanco es blanco, lo negro es negro, y a ver quién es el guapo que votaría en contra de una moción de esas. Yo no, considerando. Mire usted, estos viales, lógicamente, pues requieren una reparación. Requieren una reparación, pero también hay que tener en cuenta que nosotros, esa famosa herdanza de que se habla, aquí también hay una herencia o una herdanza, hablando de la moción anterior, que también tenemos que recoger. Igual que hay estas calles, igual que hay estas rúas, también tenemos multitud de deficiencias, tanto en Ribeira como en las numerosas parroquias. Por lo tanto, tenemos que ir paso a paso, pero sin descanso. Somos conscientes de que hay que tomar nota y hay que arreglar. Por lo tanto, nosotros, lógicamente, ya le he dicho que a ver quién es el guapo que vota en contra de unos temas de estos que son unas realidades. Ahora, lógicamente, las partidas presupuestarias son las que hay y todo irá al ritmo correspondiente, pero no se preocupe que también será una prioridad estas dos calles, Mariño de Rivera, Rodríguez Bautista. Son dos arterias, como se ha dicho anteriormente en alguna intervención, muy importantes dentro de lo que es el casco urbano, con gran tráfico, y hay que adecentarlas lo antes posible. Desde el Partido Avanza Independiente, como le he dicho, votaremos a favor, porque desde luego este gobierno es un gobierno cercano y por lo menos desde el Partido Avanza Independiente estamos cerca de los ciudadanos y vemos también que es una prioridad estos asfaltados. Nada más, muchas gracias. Grazas. Quendo do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Boas tardes. Grazas, señor alcalde, concelleiras, concelleiros, veciñanza de Ribeira. En primeiro lugar, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos deixar claro que somos conscientes que hai que realizar tarefas de mantenimento na Rúa Mariño de Rivera. Moitas e moi importantes. Rúa fundamental para o tránsito peonil e tráfico rodado. O estado actual require intervención inmediata. Señora San Pedro, que tras máis de 20 anos transcurridos da última pavimentación da Rúa Mariño de Rivera se den conta que ten falta de mantenimento, non sabemos que pensar.
se busca recoñecemento ou unha crítica á mala xestión do Partido Popular. 2 décadas co goberno do Partido Popular e que veñan agora co discurso de urxencia xerada pola reprochable xestión que resulta do desleixo acumulado de falta de mantenimento e planificación, é sabedora que este deterioro non apareceu da noite para a mañán. O deterioro que hoxe demandan rehabilitación pode servirlles de autocrítica, da súa responsabilidade directa de anos de abandono, porque se houbese un mantenimento adecuado, seguramente non estarían neste punto de deterioro extremo. O que propón financiar a actuación con remanentes de tesorería require responsabilidade, prioridades claras e planificación. Non se pode pretender que todo se resolva a golpe de moción, sin unha visión integral de como están as contas do Concello. Contas que deixaron hipotecadas con unha débeda que agora a veciñanza de Ribeira debe asumir e está sendo un lastre para o desenvolvemento de proxectos de mantenementos e obras. Desde o BNG reiteramos que imos mellorar esta estrada, pero imos facelo tendo en conta as previsións económicas e con planificación, sabendo que debemos actuar con criterios obxectivos e priorizando os puntos onde haxa maior deterioro, porque é hora de deixar atrás as políticas de parcheo e actuar íntegramente con responsabilidade e visión de futuro. Moitas grazas. Grazas, señora Betanzos. Quenda de réplica do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, pois mire, señora Betanzos, fala vostede de responsabilidade, de previsión, non sei cal era o outro término, desculpe que non o recordei, eu lle pregunto a vostede se previsión e responsabilidade no seu departamento non é perder dunha subvención de 275.000 euros, dos cales 50.000 iban para pavimentar unhas rúas colindantes con esas que son as que están ao redor da plaza do Concello. Entonces, non me veña vostede aquí a falar de responsabilidade, de previsión, etcétera, etcétera, que deberían estar calados. Por favor, yo digo, o sea, estamos perdendo... Eu entendo que ahora, claro, non hai cartos para Mariño de Rivera porque se perderon os cartos do entorno da Plaza do Concello. E haberá que sacalos de fondos propios e son 50.000 euros máis que van pois a esas arcas que están pois tan minguadas. Efectivamente, nós xa sabemos que as pavimentacións que fala vostede de 2 décadas, non sei se fai exactamente 2 décadas ou fai algo menos, porque diría que o señor Suárez Puerta non sei se falou do 2012, non? Dame igual, 2 décadas, 15 anos, eu xa sei que as calles, as rúas non se pavimentan todos os anos, nin cada 5 anos, que por desgracia, sei o que é, sei os recursos que hai, e o gallá se puderan pavimentar pois todas as rúas do municipio cada 10 ou 12 anos, xa non vou a decir cada 5, pero a realidade é que non se pode. E o que pido é que unha rúa que ten tantísimo tránsito, unha rúa que agora mismo pois é das que quedan aí no medio, sin arreglar, con esa pois obra do Concello, con esa obra do auditorio, con esas obras, efectivamente, que tamén son do Partido Popular, señor Suárez Puerta, nas que saca vostede as fotos, que non só a obra do Paseo decoroso do Partido Popular, pero a última obra que se fixo aí, e pola que se detectou ese problema, é unha obra con vostede xa no goberno. Polo tanto, debería haber avanzado un pouquiño e ver como ese problema está aí. Pois detectámolo, ese é un problema serio, para plantarlle cara inmediatamente. A min se me ven con ese problema, cunha modificación de crédito, non dubide que o vou apoiar sempre, porque creo que a responsabilidade, cando hai seguridade por medio, ten que ser pois moitísimo máis dilixente. Neste caso, claro que esta rúa pode esperar, pero eu creo que é unha das rúas principais para poder sacar adiante. Creo que o comercio merece, creo que o centro de Ribeira, con esa transformación que está sufrindo, pois tamén vai a quedar completamente xa ou prácticamente listo para poder presumir dunha zona comercial unificada, e se podemos buscar pois esa plataforma única que una, como decía, dende o auditorio ata o mercado, que é o que pretendía pois ese plan de dinamización do mercado, pois sería ideal. Eu, pola miña parte, pois nada máis, creo que é unha iniciativa que vai pois nun xeito construtivo, nun xeito de mellorar. Eu xa sei que aquí
non se pode gobernar a xeito de moción, porque eu xa fun goberno tamén, señora Betanzos, e sei o que é que che veñan ca moción todos os plenos e que digas, ti non se pode gobernar a golpe de moción. Eu xa o vivín, que xa estuve no seu papel, pero agora, como comprenderá, eu teño que vir aquí a propoñer cousas en positivo. É o que estou facendo, é o que pretendo que se faga, e se temos cartos do remanente, pois me parece fenomenal que se utilice o remanente. Creo que hai unha enmenda que presentaron esta mañán, é que, como comprenderán, pois, bueno, a min chegoume esta mañán, será do venres ás 3 da tarde, supoño, ou do venres, bueno, eu non teño inconveniente en que esta obra se vaya a sufragar pois co remanente, se vaya a sufragar con fondos de outras administracións, o gallá se consigan para facer pois iniciativas como esta, fondos de outras administracións, e non se perdan e se executen, e de verdad que entre todos pois poidamos facer unha Ribeira moitísimo máis amable, máis humana, e dende logo pois a disposición de todos esos comerciantes que nos piden que lles botemos unha man pois para mellorar a súa forma de vida. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Ben, xo dicía vostede mesma, hai unha emenda presentada polos grupos de goberno que venen a dicir o Concello de Ribeira comprométese a realizar un proxecto de arranxo da Rúa Mariño de Ribera e a procurar partidas orzamentarias que posibiliten este arranxo. Simplemente por darlle unha información, esa plataforma única e esa conexión entre o mercado municipal e a Praza do Centenario vai se realizar. De feito, hai un tramiño moi pequeno pendente na Rúa Mendiño que se vai conectar ca Praza Uxío Novoneira e iso pois vai mellorarse nas sucesivas datas cando se poidan rematar algunhas outras obras. Nada, vamos a pasar a votación e como está a emenda registrada en tempo e forma, pois o primeiro é votar a emenda presentada polos partidos do grupo de goberno. Votos a favor da emenda. Ben, aprobada por unanimidade, queda, por lo tanto, aprobada esta emenda do punto número 12. E pasamos ao punto número 13, que é unha proposición presentada pola señora San Pedro sobre o arranxo de instalacións deportivas de pádel. Ten a palabra, señor Vidal. Moitas gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Expoño a proposición. A actividade física é esencial para o mantemento e a mellora da saúde e a prevención das enfermidades para todas as persoas e a calquera idade. Contribúe a unha prolongación da vida e a mellora da súa calidade a través de beneficios fisiolóxicos, psicolóxicos e sociais. A implicación da administración local co fomento do deporte é, por conseguinte, da mellora e posta en marcha de instalacións deportivas e tamén unha inversión en saúde. Enorgullécenos poder contar con deportistas de referencia a nivel internacional e nacional no noso municipio, ao mesmo tempo que o fai contar cun asociacionismo deportivo activo e implicado en numerosas disciplinas das que participan centos e centos de ribeirenses, desde o máis pequeno hasta os máis maiores das casas. Por iso, consideramos de vital importancia a ampliación e inversión que se destina ao funcionamento da comunidade deportiva en todas as súas vertentes. Deste pleno, teñen saído moitas peticións no ámbito deportivo e no noso Concello contamos con múltiples instalacións que prestan servicio aos ribeirenses e que contan cunha gran afluencia diariamente e das que nos gusta coñecer as opinións e expresións dos usuarios para poder contribuir a unha mellora tanto da propia actividade como dos espazos onde se desenvolven. Neste caso, a través do diálogo fluído cos cidadáns, quixemos recoller as peticións chegadas desde os usuarios que utilizan con asiduidade as pistas de pádel municipais situadas no entorno de Coroso, así como dos membros do clube deste deporte co que contamos no municipio. É ben coñecido por todos que na última década é un deporte que medrou dun xeito exponencial, gañando moitos adeptos na nosa localidade e provocando unha demanda altísima das 4 pistas coas que se conta actualmente no haber municipal. É por iso que queremos trasladar as demandas das deficiencias transmitidas recentemente é que, na maioría dos casos, trátanse de pequenos detalles que se poñemos interese na situación das instalacións no día a día poderíanse arrasar en beneficio de todos os usuarios e de contar cunha actividade deportiva de calidade e nunhas condicións óptimas para os deportistas. Entre as demandas máis sinxalas e de mantemento diario atópase a colocación de colgadoiros e bancos nos vestuarios, manter en ótimo funcionamento os quentadores dos vestiarios para contar con agua quente ou o cambio de luminarias nas pistas 1, 2 e 4. Pero tamén se precisan outras melloras como o arranxo dos teitos dos vestuarios, o cambio
e subida de algunhas redes e proceder ao cambio das mosquetas das pistas, comenzando pola número 2. É por isto que solicitamos que o Concello de Ribeira poña en marcha o arranxo das peticións transmitidas por usuarios e membros do Club de Pádel do noso municipio, en aras de mellorar un espacio de gran demanda no hábito deportivo. Número 2. O control e seguimento por parte do persoal designado alí e do delegado de deportes para o correcto funcionamento e correccións das deficiencias que xurdan en tempo e forma. Polo de momento, nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Vidal. Polo Partido Socialista, señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, da proposta que nos acaban de facer, teño unha serie de dúdas que igual me pode axudar a resolvelas, porque non... bueno, en primeiro lugar, cando fala do chan, o sea, da pista, como tal, a que se refire, que hai area ou a... Perdón, non é para abrir un diálogo, é porque... As pistas, como se ven nas fotografías, hai algunhas que teñen o tapete moi gastado, e iso é porque a area está toda acumulada nunha esquina. E esas pistas teñen que ter repartida por toda a pista a area. Sin máis, é que desconocía esa parte. Bueno, despois do resto, bueno, o das luces non o poño en duda, pero bueno, as fotos que me acompañan están as luces encendidas, polo tanto non vou a dudar da súa palabra, pero as luces non están apagadas en ninguna das fotos que acompaña, así como tamén o de que nos di que fai falta percheros, bueno, xusto a foto que pon tamén están todos. Por lo tanto, xa digo, non dudo da súa palabra, pero precisamente as fotos que acompaña negan o que vostede expón. Estou totalmente de acordo con que hai que manter as instalacións, e desde logo que fai falta ter en todas as instalacións públicas auga quente, non vayamos a encontrarnos situacións como as que ocorreron e siguen ocorrendo no Centro de Saúde de Ribeira, no que moitas veces non hai agua quente, e entonces se dificulta o traballo dos especialistas neste centro. Por lo tanto, vou votarlle a favor. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Suárez. Quenda do Partido Barbanza Independente, señor Mariño, ten a palabra. Moción que nos presenta, y no lo vamos a poner en duda, que la actividad física es importante para la salud. Si algo es bueno para la mejora de la salud, entonces toda inversión es poca. Y sobre todo, lo que sea en materia, pues en este caso, como trae usted, pues deportiva y en instalaciones deportivas en general. Desde el Partido Avanza Independiente, del PBI, como dice usted, pues nos su moción, nos enorgullecemos de los deportistas vecinos de nuestras parroquias que participan en eventos internacionales. Como muestra le tenemos a usted y nos sentimos orgullosos de su actividad. Dicho esto, señor concejal, entiendo su interés, pero seamos claros, le explicará posteriormente el concejal del área de deportes del gobierno. Somos conscientes de estas deficiencias ya de hace tiempo, pero ya antes de presentar ustedes esta moción, nuestro concejal del área, como ya le digo, explicará, pues parece ser que ya se ha reunido en esa instalación para ver las deficiencias. Deficiencias, por otra parte, que ya se han procedido a subsanar algunas. Por todo esto, por todo ello, entiendo que ustedes a veces, a falta de iniciativas para traer a los plenos, van, digamos, a rebufo de nuestras reuniones y peticiones que nos hacen. Dicho esto, pues nada más le digo, por nuestra parte, desde el Partido Nacional Independiente, apoyaremos esta moción, aunque vayan a rebufo, digo. Muchas gracias. Señor Mariño, quenda do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde, boa tarde a todas e a todos. Eu quixera suliñar, antes de nada, que esta moción é presentada o 14 de maio, cando este concelleiro xunto aos técnicos de deporte reunímonos co clube de pádel, o día 12 deste mes, unha reunión xa planificada 15 días antes desta data. Primeiro, para tratar o asunto relativo ao torneo de verán e tratar a organización da ocupación das pistas, e segundo, para trasladarlles o plan de traballo para ir resolvendo as diferentes incidencias da instalación. Quero expresar que o diálogo co clube é continuo, fluido, permanente e teñen a instalación sempre a súa enteira disposición. Quero expoñer tamén un pequeno detalle. A presidenta comentounos que con algunha ou algún membro da oposición
falara das necesidades da instalación, pero que non presentaran por ahora ninguna solicitude, porque tiña pendente unha reunión ca Concellería por varios temas. Oportunismo, mala fe, xa me dirán. Aquí sempre sen faltar a verdade, cos datos na man, con números. En outubro do 24 comenzamos a renovación das luminarias das pistas, invertindo máis de 1.800 euros e seguiremos actuando. A política é tomar decisións, priorizar os investimentos. En a Concellería de Deportes actúase de forma obxectiva, tendo en conta o número de usuarios das instalacións e equipamentos, procedendo primeiro onde hai un uso masivo. Por eso comezamos o plan de renovación de luminarias onde era máis necesario, un plan moi ambicioso, que vai repercutir directamente no aforro enerxético do noso concello. Nestes 2 anos renovamos toda a instalación eléctrica do campo de fútbol da Tasca en Aguiño, moi deteriorada e con fallos recurrentes, e no campo de erva artificial na Feiteira, onde os apagóns eran continuos, unha inversión de 31.500 euros. E comezamos xa co proceso de aprobación do gasto para iniciar a renovación a luces LED tanto en Carreira como en Oleiros, por un importe de 28.000 euros. E volvendo ao asunto do centro de Raqueta, é o compromiso deste goberno de deixar renovada toda a instalación eléctrica entre finais do 25 e principios do 26. Repararemos en breve a pequena loma da pista e a dilatación tamén dos paneis de vidro que están deteriorados. Problemas menores, como decía vostede, pois doados de solucionar. Tamén houve unha reparación da cuberta, máis de 5.000 euros, onde atallamos problemas de goteiras e restauramos tamén a parte interior dos listóns da fachada principal. Esa foto quedou vos pendente na reportaxe. Entramos sempre no caldexón ese sen saída, que, señoras, en 2 anos, que a lousa que deixaste de mantemento éche ben pesada. Fixemos operativo unha parte tamén do vestuario masculino, e tamén neste tempo pintamos o interior do almacén que usa o clube de pádel. Non temos relativamente relación á auga, non temos problemas reais, porque no vestuario masculino hai 2 termos de 250 litros cada un, no feminino a metade. Por poñer un exemplo, no Polideportivo de Palmeira hai 2 termos de 300 con un total de 600 litros, con uso moitísimo maior, o sea, chega a auga. Entón, creo que temos que insistir no uso racional da mesma. Son moitas as instalacións deportivas cas que conta o noso Concello, pois intentamos chegar a ter nas mellores condicións todas elas, e seguiremos traballando xunto cos técnicos para que así sexa. Nada máis. Moitas grazas. Grazas, señor Vidal. Quenda de réplica do señor Vidal. Vale, moi ben, moitas gracias. En primer lugar, sí, están cambiadas as luminarias, pero todo deportista que se precie sabe que para xogar a un deporte a intensidade da luz ten que ser a mesma, non nun lado que che dé luz cálida e noutro lado que che dé luz fría. Non, luz cálida e luz fría, que é diferente. Luz cálida é blanca e luz fría ten a tendencia a naranxa. E ao hacer o cambio de luminarias cambia tamén a intensidade. Hai máis sombra nunha esquina que noutra. Iso é a deficiencia que máis se encontra. Logo, dicirlles que, claro, a realidade, como falaba a señora Pouso no primer punto deste pleno, era que a realidade é a que estaba encima da mesa. Claro, vostede vai me dicir aquí agora que, claro, 2 anos de losas, 2 anos de non sei que, e o traballo estáse vendo, pero non sei se a pasos de formiga ou incluso que esas formigas non saliron da cova, porque serán unhas grandes deficiencias. Pero algo tan sinxelo como levo nesta corporación 2 anos, pideuse a miña entrada neste goberno que se colocara unha simple marquesiña e a día de hoxe, en 2 anos, non está nin se lle espera. En 2 anos. Bueno, claro, entón debe ir a camello o permiso. E tendo vostedes ali máis man que noutro. Pideuse tamén un calmado de tráfico. E máis, rematouse un paseo, aos veciños dixolle que iban a poñerse unha marquesiña tamén ali, un paseo novo recién estreado e non está. Os contedores siguen no mesmo sitio. E non estou falando de herdanza. Estou falando de cousas que vostedes teñen que facer. Solo, simple e llanamente. Entón, as cousas, como dixo a señora Pouso, están encima da mesa. Incluso, eu vou máis alá, houve contactos ca Federación que tiña queixas de outros clubes para xogar aquí. E dixo que se seguía tendo esas queixas, que seguramente Ribeira podría deixar de facer eventos. Por eso digo, por eso traio esta moción, e eu traio en positivo, non se sinta atacado, simplemente o traio en positivo para que melloremos,
Son unha persoa que lle gusta o deporte, como ben saben, e todo o que poda mellorar en Ribeira, pois, de eso se trata. Pola nosa parte, gustaríamos que se nos apoyara esta moción e traballar todos a man e intentar mellorar, como falamos, as instalacións deportivas, que algunhas sí que teñen algunhas deficiencias. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Vidal. Ben, pois eu creo que temos claro de que imos apoiar o deporte, as instalacións deportivas, e como lle dicía o Concelleiro de Deportes, pois evidentemente non se pode facer todo da noite para a mañá, pero estáse facendo moito traballo de mantemento nas áreas deportivas deste Concello. Vamos pasar a votación desta proposición sobre o arranxo de instalacións deportivas de pádel. Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos... Ben, teñen a parte de control de órganos de goberno, teñen os decretos e os informes de intervención, tamén a dación en conta dos decretos de alcaldía, e hai presentada unha moción de urxencia que lle dou a palabra ao señor Mariño, non, perdón, a señora Pouso, para que brevemente argumente a urxencia da mesma. O pasado viernes tiñamos coñecemento a través dos medios de comunicación de que declaracións feitas pola Conselleira de Política Social de que se declinaba a executar a obra da construción da nova residencia de maiores na parcela das Saíñas por entender que o terreno non é apto. Eu creo que é unha infraestructura necesaria para pôr en marcha novas plazas de atención a dependientes no noso municipio e na comarca e, polo tanto, creemos que é un problema o suficientemente importante para non dilatar máis no tempo a demora na búsqueda de solucións e, polo tanto, por eso presentamos que se trate por urxencia a moción, tendo en conta que deste anuncio fixéronse cos medios o pasado venres. Ben, grazas. Pois imos pasar a votación desa urxencia. Votos a favor da urxencia da proposición? Ben, por unanimidade. Pois daquela ten a palabra o Partido Barbacio Independente para defender a proposición. Ben, moción de urxencia que presentamos demandando accións inmediatas a fin de dar viabilidade á construción dun novo centro residencial para maiores en Ribeira. O pasado venres, día 23 de maio, tiñamos coñecemento a través dos medios de comunicación do desestimento da construción da residencia de terceira idade proxectada levar a cabo na parcela das Saíñas, unha parcela que foi cedida polo Concello. Unha actuación prevista e que foi anunciada reiteradamente tanto por membros do Goberno galego da Xunta de Galicia, do Grupo do Partido Popular, como tamén polo anterior alcalde do Partido Popular, o señor Ruiz Rivas. O pleno deste Concello, que se celebrou o 25 de outubro do ano 2021, aprobaba a formalización de un convenio de colaboración coa Consellería de Política Social para a cesión a título gratuito dunha parcela para a construción dun centro de residencia para persoas maiores. Era o 23 de novembro do ano 2021 cando se asinaba no Salón de Plenos do Concello ese convenio de colaboración entre o Concello de Ribeira e a Conselleira de Política Social e a Consellería de Política Social, ámbolos representados, un polo señor Ruiz Rivas e a outra pola señora Fabiola García. Con data no pleno do 10 de xaneiro do 2022, aprobábase por este pleno a cesión do terreno a título gratuito á Consellería de Política Social da Xunta de Galicia da referida parcela. Foron reiteradas as noticias publicadas en diversos medios de comunicación e demasiadas promesas anunciadas en mítins electorais, na que se aseguraba a inminente construción da residencia o que ia supoñer dispor de máis prazas de atención a dependentes. Ditas promesas provocaron ledicia no electorado, pensando no novo centro residencial que se iba a ubicar no lugar das Saíñas,
que iba a supoñer implantar un novo modelo de coidados nun entorno, decían, paradisíaco e privilexiado con vistas ao mar en plena natureza e para o que se prevía un coste de execución do investimento de 10 millóns de euros. Os ribeirenses estábamos impacientes ante o retraso no inicio das obras. Foi 30 meses despois da asinatura dese convenio, 30 meses despois, concretamente o 16 de maio do ano 2024, cando tivo entrada no Concello a solicitude de obra para a construción do novo edificio da residencia de maiores. O noso técnico municipal de urbanismo emitiu o primeiro informe a respecto desa solicitude o día 29 de maio do 2024. O día 16 entrou a solicitud de obra e o día 29 o técnico municipal de urbanismo tiña emitido o informe. Nese informe requeríanse varias emendas, emendar varias deficiencias e completar documentación que faltaba. Dende o Concello emitíronse ata 6 requerimentos reiterando a falla de permisos sectoriais, en concreto o de Augas de Galicia. Foron varias as veces que se contactou ca responsable da Consellería para pedirlle a súa implicación e preocupación para a resolución da autorización sectorial, en concreto no que se refire a Augas de Galicia. Unha autorización que nunca chegou ao Concello e pola que estábamos a esperar. Parece ser que foi o ruído a raíz da iniciativa presentada no Parlamento de Galicia polo Bloque Nacionalista Galego en relación a esa residencia proxectada para a Ribeira, o detonante de que o pasado venres tivésemos a nova do desestimento de execución da obra, segundo dixo a conselleira, por certo, en un acto que nada tiña que ver con este tema social nin de atención a dependentes, porque a parcela non se considera apta, según dixo aos medios de comunicación, por tratarse de zona inundable. Temos tamén que relatar o gasto acometido e os perxuízos causados a este Concello. Alí había unha construción a da antigua discoteca Esta Curva, que, como vostedes ben saben, e durante a época na que vostedes gobernaron, foi unha construción que incluso chegaron a utilizar pois como almacén de obras e outros servicios. Esa construción que ali había foi demolida pola Xunta de Galicia. É dicir, a Xunta acometeu a demolición da construción existente na parcela para proceder, como era lóxico, á construción da residencia, tal e como estaba recolleito no convenio, e redacta un proxecto de obra e, posteriormente, dinos que esa obra non se vai poder realizar polo cambio previsto da normativa como consecuencia da Dana de Valencia. Ten que ir rematando, señora Pouso. Hai que ter en conta que a Dana de Valencia tivo lugar o 29 de outubro de 2024 e aquí estamos a falar de unha solicitude de permiso de obra na que se lle estaban facendo requerimentos reiterados dende o mes de maio do ano 2024. Escúdanse nun cambio de normativa que ven a raíz dos acontecementos feitos da Dana, pero certo é que a día de hoxe todavía non entrou en vigor ningún cambio de normativa, polo que todo isto nos pilla bastante de sorpresa. Consideramos, dende o Partido Barbanza Independiente, que isto é unha burla aos ribeirenses, unha mostra de ineptitude de responsables políticos da Xunta que reflexan, ademais, unha falla de compromiso da máxima responsable da Consellería de Política Social co pobo de Ribeira, para dotarnos de novos servicios para os que hai moitos dependentes á espera dunha praza residencial na que se lle presten os coidados que precisan. Dende o Partido Barbanza Independiente, como responsables tamén do Goberno Municipal, mostramos a nosa máxima colaboración e disposición para facilitar e facer realidade a dotación de un novo centro residencial de maiores en Ribeira. Por eso, instamos a aprobación do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a comunicación polo cauce regulamentario
oficial da noticia dada aos medios de comunicación do desestimento da construción da residencia de maiores na parcela cedida polo Concello no lugar das Saíñas e cos fundamentos que imposibilitan a construción do mesmo. E no punto número 2, a designación inmediata dos técnicos da Consellería para manter unha liña de traballo áxil, eficiente e eficaz cos técnicos municipais de urbanismo e con responsables do Goberno municipal co fin de axilizar a localización dunha nova parcela que sexa apta para a construción dun novo centro residencial de maiores en Ribeira. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Grazas. Quenda dos grupos. Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Ben, por todos coñecidos xa a frase de el que pueda hacer que haga, que dixo José María Aznar e que se está aplicando aquí en Ribeira a machete. Ademais, é dicir, 10 millóns era no que estaba proxectado, pero aquí xa se falaba nunha noticia de 14 de febreiro do ano 2024 de 12. Xa había unha serie de incrementos, xa se falaba de 12 millóns. 12 millóns de euros que van a perder os veciños de Ribeira. 12 millóns de euros que unha conselleira que ademais é de Castiñeiras veu e lle quitou a todos os veciños de Ribeira e nin se dignou a falar co goberno, nin co alcalde, nin con ninguén. Fixo unhas declaracións á prensa, pero a prensa a que lle interesa na TVG non vai a salir isto, Isto sale onde a les interesa. Isto non o vamos a ver todos os veciños. E a poder ser que se enteren poucos. Que se enteren poucos de que lle quitamos 12 millóns de euros porque unha parcela que é totalmente legal, non hai ningunha modificación legislativa. Vamos a ver, as normas se aplican ás vixantes, non ás futuras e posibles e cábalas que non se poda apetecer. Se non hai unha norma aprobada, non hai unha norma aplicable. Neste caso, non hai ningunha modificación do regulamento de dominio público hidráulico do Real Decreto 849/1976 de 11 de abril. Isto é mentira. O Partido Popular de Santiago, a través da Xunta, minte. Creo que os 10 concelleiros do Partido Popular de Ribeira van a defendelos e a ser cómplices desto. E lle van a quitar 12 millóns de euros de inversión a xente maior de Ribeira. Vanos deixar sin unha residencia. Eso é así, non ten volta de folla. E se está facendo por un motivo moi claro. Podemos escuidarnos na Dana, xa que a Dana, bueno, é que a utilizan para o que queren. Porque como non fomos a sacarnos fotos, mira que lles gusta a vostedes as fotos, como non fomos a sacarnos fotos a un camión, algún de vostedes sí, decían que vostedes sabían o que nós donábamos ou deixábamos de donar, porque vostedes están por encima moralmente, legalmente, están por encima de todo o mundo. Isto é moi serio. Estánlle quitando a xente maior de Ribeira unha residencia. Isto non é, non sei, cambiar un halógeno de temperatura fría a cálida ou algo polo estilo. Non, non. Estamos falando de 100 residentes. E ademais hai uns cambios en canto ás métricas do edificio que tamén son sorprendentes, porque antes eran de 7.000 metros e agora son de 6.000 metros. Non sei, ou cambiou o proxecto, ou xa non é esa nova residencia fantástica que veu Feijóo aquí a vender a Ribeira durante unhas eleccións que lle fixo ganar moitos votos, seguro, porque claro, isto era unha maravilla, pero non vamos a ter nada. Tamén o anterior alcalde vendía esa maravilla, pero aquí non hai maravilla ninguna, aquí o que hai é un solar. Se tirou abaixo, como ben decía a miña compañera señora Pouso, unha nave que podía valer para moitas cousas, se podía rehabilitar, podía ter moitos usos. Tirouse en baixo. Por que se tira abaixo? Se non hai ningunha intención de facer nada. De feito, como se dixo, 6 veces se requiriu a Xunta de Galicia. En ningunha das 6. Non sei, sabe mellor que o señor Mariño cantas veces o negou o santo, pero desde logo non chegou a 6, foron moitas menos. Pola parte do BNG e do PSOE vamos a facer unha emenda na que se sustitúa a designación inmediata de técnicos de Consellería para manter unha liña de traballo áxil con técnicos municipais de urbanismo responsables do Goberno Municipal de Ribeira para analizar os criterios técnicos e legais que impedirían a construción da residencia pública no lugar proxectado, dado que non houbo cambios normativos na legislación vixente e de ser o caso utilizar ao máximo a localización dunha nova parcela para a construción dunha nova residencia pública de maiores de Ribeira, é dicir,
que os técnicos falen e vexen se é verdad todo isto que está dicindo a conselleira que respalda. Pero, bueno, no plano máis corto, requerimos aos servicios de urbanismo do Concello de Ribeira que de forma inmediata realicen un informe no que se detalla a situación legal na que se topa actualmente o proxecto, a normativa aplicable ao mesmo e se é viable realizar a construción segundo a normativa vixente. Pois, como eu digo, non hai ningunha modificación. Os reales decreto lei que fixo o goberno sobre este punto, sobre a Dana, non afectan en nada a Ribeira, menos a unha parcela que non está para nada aí. Pero, sin embargo, a vostedes lles dá igual. Isto é un pouco como co médico, que foron a Guiño sacarse unha foto, incluso colleron unha pancarta, pero ninguén de vostedes lles vai importar nada, nin o máis mínimo a situación, nin que se perda isto. Nada máis pola miña parte, moitas gracias. Grazas, señor Suárez. Ben, pola quenda do Bloque Nacionalista Galego intervirei eu mesmo. Para que a xente que nos está vendo e que estamos falando dunha infraestructura vital non só para o Concello de Ribeira, senón para esta comarca, hai que dar algúns datos claros. Fíxense, o Concello de Ribeira adquiría no ano 2013 por 100.000 euros a parcela desta curva. No ano 2021, tras moitas voltas do señor Ruiz, eu mesmo como concelleiro da Corporación Municipal presentaba unha iniciativa que era aprobada por todos os grupos para ceder ou designar ese espazo para unha residencia pública de maiores. Eu quero lembrar que a proposta do señor Ruiz para ese edificio era o auditorio municipal, o conservatorio, a unidade de condutas aditivas, a sede do GAEM e un longo etcétera que non chegou a materializar ata que presentamos esta proposta no ano 2021. Eran vostedes, os membros do Partido Popular que hoxe se sentan aquí, quen asinaba coa conselleira de Política Social en novembro de 2021 a cesión dese espazo para construir unha residencia pública de maiores. Ano 2021. Os técnicos da Consellería analizaron esa parcela e non detectaron ningún tipo de inconveniente para a súa construcción. O 16 de maio de 2024 solicitaba a Xunta de Galiza a licenza para poder empezar a súa construcción e, por tanto, empezábamos cos primeiros trámites no Concello de Ribeira tan só 15 días máis tarde. Pois ben, dende maio de 2024 até maio de 2025, dende o Concello de Ribeira axilizáronse todos os procedimentos, todos, para poder albergar esa residencia pública de maiores no Concello de Ribeira. Todos. E todos os informes sectoriais eran favorables. E dende había un tempo levábamos agardando a que Augas de Galiza se pronunciase. Ben, para que tamén a xente que está vendo este pleno, aquí teño o proxecto técnico que achegou a Consellería de Política Social para construir a residencia pública de maiores. Aquí verán unhas liñas, e aquí ven a residencia pública. Ben, vou a poñer en máis grande para que se vexa ben. Esa franxa máis clariña é a que posiblemente podría estar afectando Augas de Galiza. Ben, pois ese é o plano de Augas de Galiza. Ese plano. Como ven, non afecta para nada a residencia pública de maiores do Concello de Ribeira. Non afecta para nada. Pero que, ademais, se vamos ao visor da demarcación hidrográfica Galiza Costa, é dicir, un organismo dependente da Xunta de Galiza, verán que esa parcela non vai ser afectada por augas, cando menos en 500 anos. Estamos falando de 500 anos. Pois ben, a pesar de que en 500 anos eso non se vai producir, podería Augas de Galiza achegar un informe favorable aplicando pequenas medidas correctoras como fai en outros lugares con canles e concas fluviais. É dicir, facer pequenos paramentos, pechamentos, algún pequeno, algunha pequena gavia para desviar esas posibles augas, pero que ademais teríamos que ter en conta de que o nivel da auga tería que subir máis dun piso, porque ese terreo vai en desnivel. E, por tanto, a parte
do Soto nunca albergaría actividade residencial para os usuarios e usuarias. É dicir, serían almacéns e, por tanto, non afectaría un posible risco de inundación que, xa digo, non afectaría, cando menos en 500 anos, aos propios usuarios da residencia. Ben, pois, dende maio de 2024 até maio de 2025, dende a Xunta non se nos atendía ningún tipo de cuestión até que o Bloque Nacionalista Galego presentou no Parlamento pois unha iniciativa para pedir explicacións por esa demora a hora de realizar a residencia pública de maiores. Ben, nesa iniciativa podemos ver como se di que nos anos 22, 23, 24 ou 25 se recollen cantidades orzamentarias para executar a residencia pública de maiores do Concello de Ribeira. Se sumamos esas 4 anualidades, estamos sumando máis de 17,9 millóns de euros, cando a propia Consellería de Política Social dicía que esa construción ia valer 10 millóns de euros. E, ademais, gustaríame destacar as palabras da propia Conselleira de Política Social. Será un novo modelo de residencia, o quilómetro cero dese modelo único, nun lugar idílico. Non o digo eu, dío a Conselleira de Política Social. Pois ben, como lle trasladaban outros grupos, enterámonos o venres 23 polos medios de comunicación que a Conselleira acudía a Ribeira a un acto que non nos convidou, a pesar de que levamos dende o ano 2023 reiterando constantemente peticións por escrito para que se nos reciba na Consellería, non só para avanzar temas como a residencia pública de maiores, senón tamén para que se cumplan cos compromisos que se adquiriron aquí ante todos os veciños e veciñas de Ribeira, como materializar unha nova escola infantil. Ben, pois enterámonos pola prensa de que a Consellería de Política Social rexeitaba, supostamente, baixo argumentos fraudulentos, de que ese terreo non podía ser o idóneo para acoller unha residencia pública de maiores. E aducían a modificación do Regulamento de Dominio Público Hidráulico que puxo en marcha o Goberno do Estado. Unha modificación que non entrou en vigor e, por tanto, non rexe a día de hoxe. E, por tanto, dende o Goberno Municipal, o que temos que facer é defender os dereitos e intereses dos veciños e veciñas de Ribeira. Espero, tamén, que dende o Partido Popular en Ribeira sexan capaces de votar a favor desta iniciativa e lles diga ao seu partido que esa residencia é irrenunciable para o Concello de Ribeira, que debemos facer esa residencia custe o que custe. E se hai argumentos técnicos que nos poidan facilitar, non a través de roldas de prensa, senón a través de reunións serias, a través de canles oficiais, con técnicos da Consellería e do Concello de Ribeira por medio, pois estaremos dispostos a mirar un cambio de localización. E xa que, se hai cambios de criterios porque hai cuestións técnicas, esperamos tamén que a Consellería resolva os problemas que poida haber para comprar esa parcela. Pero, dende logo, este Goberno Municipal sabe que ten que defender os dereitos e deberes dos veciños e veciñas de Ribeira e tamén desta comarca e non vai renunciar a esa residencia pública de maiores. Está por ver se o Partido Popular vai cumplir con esa promesa e con esa palabra dada non só ante as eleccións municipais no ano 2023, senón tamén con ese acordo plenario que se suscribiu no ano 2021. Moitas grazas. Quenda, agora mesmo, do Partido Popular. Moitas gracias. Ben, pois si di vostede, señor alcalde, que si para este grupo vai a ser irrenunciable a residencia pública de maiores de Ribeira, para este grupo vai a ser completamente irrenunciable, pero completamente irrenunciable. Vámonos a manter firmes nesta situación. Ribeira vai a ter unha residencia de maiores pública e confiamos na palabra da Xunta de Galicia para facelo realidade, como xa anunciou a conselleira o pasado venres. Eu, para min, tamén é, dende logo, unha mágoa tremenda que non se poida facer a residencia nesta curva. Ao mellor non é o lugar idóneo, propuxo vostede, nós apoiámolo, o señor Mariño falaba de humedales en su día, pero nós tamén entendemos
que a seguridade dos futuros usuarios desa residencia e dos traballadores debe ser o primeiro de todo. Non está en vigor esa norma? Pero, hombre, eu prefiero previr ahora que curar despois. Tampouco estaba en vigor a norma da bonificación para unha empresa ribeirense no seu momento e vostedes apoyaron outra cousa. O sea que a norma, moitas veces, hai que prevenir en vez de curar. Eu prefiero que agora sexamos cautos, que unamos esforzos, que busquemos alternativas e, dende logo, este grupo e esta portavoz que fala agora mismo non vai a cesar no seu empeño de buscar alternativas para que a residencia pública de Ribeira siga en Ribeira como se lle prometeu e como se anunciou a toda a nosa veciñanza. Pero, mire, tamén lle vou dicir unha cousa. Dende logo, creo que non hai que culpar tampouco, pois neste caso, a Administración, aos seus técnicos, de situacións que non controlamos. Vivimos unha dana que, dende logo, deixou imaxes que o gallá non teñamos que repetir, un endurecemento desa restricción por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica. Eu entendo que esa responsabilidade dunha ministra pois queira endurecer a lei, porque, oiga, ao final o decía a semana pasada a propia ministra, a pesar de la existencia de cartografías que identifican estas zonas de riesgo, sigue habiendo desarrollo urbanístico en áreas donde se sabe que existe peligro, lo que pone en evidencia la necesidad de una regulación más estricta. Aí hai abreuse unha consulta pública, eso dixo a ministra a semana pasada, señor Suárez Puerta. O dixo a ministra a semana pasada. E, polo tanto, desde xaneiro, a ministra leva advertindo de todo isto. E nós, pois, creo que debemos ser responsables, ao igual que temos que ser responsables, con un paseo decoroso e con outras moitas cousas. Polo tanto, eu o que non estou disposta, e o repito, a renunciar como portavoz do Partido Popular de Ribeira, é a buscar unha opción que sexa construtiva. Crítica, por suposto, toda a que queiran, pero, dende logo, buscar solucións é o primeiro de todo isto. A Conselleira de Política Social dixo que había que solicitar pois ao Concello novas parcelas, pero que ese compromiso da Xunta de Galicia seguía intacto coa veciñanza desta localidade, o que significa que se mantén ese compromiso orzamentario, que se vai a manter o compromiso do coidado cos maiores e, dende logo, que se vai a manter o compromiso de poñer en Galicia un proxecto que non se fai en outros municipios e que, como dicía o señor alcalde, pois atendía a ese kilómetro cero e a un lugar que trataremos de buscar, yo decimos, a veciñanza ca cabeza moi alta. Eu creo que, pola nosa parte, vamos a tratar de poñer opcións encima da mesa para que, se non é en esa parcela idílica, sexa en outra parcela que poida ser tan idílica ou incluso mellor. E, dende logo, para que os nosos veciños estén ben atendidos en un lugar pois veciño a súa casa. Eu creo que non é unha boa idea neste caso optar polo enfrontamento. Creo que o compromiso da Xunta está aí, o compromiso desta corporación tamén vexo que está aí e creo que a residencia se ten que quedar en Ribeira. Non vamos a deixar, non podemos permitir esta corporación que se vaya a outro lugar. Eu, dende logo, xa fixen parte do meu traballo. Eu, como oposición, nestes días, xa tratei de buscar parcelas que teño aquí identificadas e que tratarei de facer chegar á Consellería de Política Social para que se estudie a súa idoneidade e agardo que o Concello de Ribeira, que é o que ten que facer, se poña tamén as pilas, se poña diante do ordenador, se poña diante do SISPAC e empece a analizar parcelas que nos permitan que no menor tempo posible se este en marcha un proxecto construtivo para unha residencia de maiores pública como comprometeu a Xunta de Galicia. Creo que dese debate non nos debemos mover, creo que isto ten que ser unha unión construtiva de todos os grupos e, dende logo, que calqueira outra alternativa de un debate destrutivo creo que non pasa por aquí porque, como decía o señor alcalde, esta é unha obra de vital importancia para o noso municipio e, dende logo, que creo que vamos todos no mismo camiño, cos veciños de Ribeira estaban ilusionados con esta infraestructura, que teñen que seguir ilusionados con esta infraestructura, dende logo que falaba a señora Pouso desa ledicia da veciñanza. Eu quero que a veciñanza de Ribeira siga pois con esa ledicia de que vamos a ter aquí unha residencia de maiores pública, que o noso compromiso é que vamos a traballar con compromiso arreo en buscar dende hoxe
co que xa temos e co que seguiremos analizando a mellor alternativa para a veciñanza de Ribeira. Creo que con isto queda todo dito e, por suposto, que nós vamos a unir forzas para que sexan os técnicos da Xunta, os técnicos do Concello, os que busquen, como digo, da man da Corporación a mellor das opcións. Nada máis pola miña parte e moitas gracias. Gracias, señora San Pedro. Quenda de réplica, señora Pouso Maneiro. Ten a palabra. Señora San Pedro, menudo papelón lle tocou facer a vostede facerlle fronte a esta situación de que a unha deixan así, verdad? Eu non dudo do seu interese, do seu compromiso en materializar esta infraestructura, porque vostede tamén ten a palabra dada cos veciños de Ribeira. Pero mire, usted di que dan aí unha relación de parcelas que lle vai dar a Consellería. Eu pídolle, por favor, que me pase para consultarla inmediatamente cos técnicos municipales. Aquí o movimiento se demuestra andando. E o que estamos todos de acordo é que isto non se pode demorar. Aquí hai unhas emendas de sustitución e de adición que eu non me importa o máis mínimo sustituir e engadir. O que si lles digo, e vou a falar moi vulgarmente, vou ser unha mosca cojonera co tema da residencia para Ribeira. Sabe por qué? Porque hai demasiados dependientes que van increscendo e que non podemos estar perdendo tempo nin en liortas políticas, nin que a Xunta ahora non lle sirva unha parcela porque ao mellor non goberna alguén do seu color en Ribeira. Non, é o que lle digo. Eso demóstrase con feitos e con avances. Vale? O que non pode ser é que desde o mes de maio que levamos requerindo esos permisos non digan onde están os informes dos técnicos de Aguas de Galicia para decir, oye, pois non é viable, isto non cumple por isto, por isto. Porque xa fíjese vostede o tempo que teríamos adiantado na búsqueda deses outros posibles ubicacións alternativas. Que fan? Se Aguas de Galicia depende do goberno da Xunta. Que fan, señora San Pedro? E non debería levantar o tono de voz, pero é que é un tema que de verdad me enfada e me indigna. Me indigna porque non hai dereito a que fagan isto. Unha, os daños e perjuicios causados. Outras persoas que están aí esperando os trastornos que se lle causan a familiares e coidadores. Non é de recibo. Non é de recibo. E tendo unha conselleira de Ribeira, xa non é de recibo que nos dé esa nova a través de medios de comunicación. Porque xa é a mesma. Debería exixir os informes dos técnicos. Que non falamos de que lle pedimos hai unha semana. Levamos meses reiterándolle que completen ese expediente. Eu repítolle, vou a estar insistindo e persistindo neste tema, tanto na búsqueda de parcelas como analizar as causas e a ver que din eses informes técnicos por que se desbota a construción desa obra que estaba proyectada. Que se fixo unha demolición, que se fixo un proxecto de obra, que a solicitud da licencia entrou pola porta. Que pasa? E danse conta a estas alturas? De verdad. É difícil de entender e que veñan aquí a poñernos a excusa da dana. Ahora, se é certo que vostedes teñen eses informes técnicos que proíben a construción por riscos de inundacións ou de asolagamento desas zonas, temos claro que o que queremos é que as cousas se fagan ben. E se para iso hai que buscar terrenos, pois buscaremos terrenos. Pero queremos todo, Queremos a búsqueda de terrenos, pero queremos os informes que acrediten que ese proxecto que entrou no Concello e que está pendiente dunha autorización sectorial que se denega, motivando causas e fundamentos. Espero para traballar xunto cos demais grupos en beneficio dos intereses dos dependientes de Ribeira que están esperando. Grazas. Ben, pois, doulle as grazas tamén ao Partido Barbanza Independente por aceptar esa proposta de adición e, por tanto, pois vamos a votar a emenda que quedaría engadida á propia proposta. A primeira proposta quedaría igual, a segunda sería esa de sustitución e a terceira sería unha emenda de adición.
Votos a favor da emenda e da proposición. Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos ao apartado de rogos e preguntas. O primeiro deles é un rogo da señora Brión. Ten a palabra. Boas noites de novo. Gracias, señor alcalde. Paso a redactar a miña pregunta. Na conmemoración do centenario da cidade, no ano 2016, aproveitando a visita dos reis de España á nosa cidade, foi inaugurado un obelisco de pedra na Praza do Centenario, en recordo desa visita e do significado de nada desdeñable da celebración. A nosa sorpresa foi que o día 1 de abril deste ano, coa nova remodelación da praza, foi retirado e os motivos esgrimidos, según palabras do señor alcalde, foi que non tiña cabida no novo diseño da praza. Dito isto, son numerosos os veciños os que se interesaron pola actual ubicación e situación na que se atopa un elemento representativo do noso concello. Queren que volva a instalarse nesa praza e, na miña opinión, hai sitio dabondo para poder reubicalo onde estaba, xa que se pode integrar perfectamente sen que cause estorbo algún e motivo moitos dos ribeirenses gardan un gran recordo dese día. Xa que non é moi cotiá que as veñan as súas majestades á Ribeira e moito menos poder celebrar o centenario do noso municipio, feito do que debería enorgullecernos. Polo tanto, a miña pregunta é a seguinte: por que se retirou o obelisco onde se atopa actualmente e se tiveron en conta o significado que ten para a veciñanza, polo que debería ser tido un asunto a consensuar? Así mesmo, xa que non contan con nós para nada, si se tivese en conta a opinión de moitos dos nosos veciños e volvo ao lugar de onde foi retirado. Moitas gracias. Grazas, señora Brión. Ben, dicirlle que o proxecto da praza contemplaba a retirada dese obelisco, basicamente porque senón non se podría ter feito o parque no emprazamento, non se podría ter ampliado ese parque infantil que ímos ampliar. Ademais, ten un peso bastante elevado e, por tanto, non pode ir en calquera lugar porque a placa podría virse abaixo. É unha cousa que, si se tivo en conta, evidentemente, o proxecto xa o contemplaba, e, en todo caso, teremos tempo a falalo unha vez se remate esa actuación e poderase falar cos demais grupos. A seguinte é un rogo da señora Barreiro. Ten a palabra. Boas noites de novo, moitas gracias, alcalde. Ben, como se pode apreciar nas fotos que xuntamos na iniciativa, o deterioro das zonas de acceso aos areais de Ribeira é considerable, froito da falta de mantemento e de reparación. Hoxe traemos a varanda de acceso á praia da Castro Catía, pero podemos falar dos paseos de madeira, tanto os de Aguiño como os de Coroso, por poñer algúns exemplos. A semade falta de limpeza da beira do río ou do acceso, temas reiterados neste pleno, facendo caso omiso, a mesma praia é unha realidade palpable. Tanto é así que estamos pensando que o seu eslogan de reverdecer de Ribeira está vostedes cumplíndono a máxima perfección. Pero fora brincadeiras, estamos ás portas do verán e non vemos que ninguna das madeiras se empece a preparar zonas de praias, paseos de madeira, limpezas e desbroces, reparacións de pasarelas de madeira ou pintado de mobiliario destas zonas. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta o seguinte rogo. Solicitamos que se repare urxentemente a varanda de acceso á praia sinalada na foto, que, por certo, esta iniciativa é do día 20 e onte mesmo eu saquei esta foto e mire vostede como está. O sea, volves a repetir o que pasou na ponte neste mesmo acceso á praia. Imagínense vostedes se cae aquí un neno ou se cae unha persona maior. E que vostedes están sempre poñendo excusas reiteradas, botando balóns fora, e son vostedes os que teñen agora a responsabilidade. Pero que teño máis fotos, E mire como está 5 días despois, unha semana despois. Polo tanto, solicitamos que se repare urxentemente esa varanda que xa está
totalmente tirada no río, como acabo de enseñar na foto, e que entraña perigo para os viandantes, e se limpen as beiras dos ríos e os camiños de acceso ás praias, tal e como solicitamos fai meses. Moitas grazas. Grazas, señora Barreiro. Quen dá para a resposta ten a palabra a señora Redondo. Boas noites a todos e a todas. Pois, señora Barreiro, por primeira vez vou estar en de acordo con vostede. Repararemos esa varanda o máis pronto posible, pero xa lle dixo antes o seu compañeiro que nós sempre vamos a paso de formiguiña, pero bueno, intentaremos acelerar esta vez as formiguiñas para que saia máis rápido. En canto a limpieza e o desbroce, o que lle corresponde ao Ayuntamiento sí que será feito, pero tamén dígolle que o que lle corresponde a Augas de Galicia, que tamén a ver se empezan a desempeñar o seu traballo, porque xa hai máis dun ano que nos reunimos con eles para que viñeran limpiar certas delimitacións de ríos que si lle corresponden a eles e ainda estamos esperando. Mais nada, moitas gracias e boas noites a todos. Grazas. E por acrecentarlle un chisquiño máis de información, dicirlle tamén que dentro do Obradoiro de Emprego tamén se vai a cometer diversas melloras no propio paseo da Castro Catía. E, por tanto, esperamos que nas sucesivas semanas ese paseo poida ser mellorado para uso e desfrute non só dos que nos visitan, senón de toda a poboación de Ribeira. Non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Grazas.